Popular relativa ao superávit orzamentario do ano 2024. Ten a palabra a portavoz do grupo, Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, inicialmente xa admitir a emenda que presenta o partido do BNG, que aclara, fai unha emenda de engade aclarando un pouco o punto número 1 da nosa moción. Entonces admitímola neste caso. Nada, neste caso, pois, decir que o tema este ven moi vinculado, lóxicamente, ao tema da autonomía municipal dos propios municipios. Nestes momentos vimos dunha situación na que as reglas fiscais estaban en suspenso, todo vinculado pois a raíz do tema da crise do COVID, e en estes momentos pois non sabemos cal é a situación que temos. Entre outras cousas, a nos constanos que a presidenta da Federación Española de Municipios e Provincias, que ademais tamén a alcaldesa de Jerez de la Frontera, xa lle preguntou reiteradas ocasións á vicepresidenta primeira e ministra de Facenda, María Jesús Montero, sobre a situación relativa ás reglas fiscais para o 2025 e non hai resposta algunha ao respecto. Entón, eso o que xenera nestes momentos pois, é unha incertidumbre importantísima, porque, dende logo, nós por eso fixemos unha emenda de engádega indicando que o que vamos a pedir a maiores non só é a aplicación do superávit para as inversións financieramente sostenibles, senón tamén solicitar pois, o que é a eliminación das reglas fiscais, non? Gracias. Tino, Aurentino, tes a Gracias, presidenta. Bueno, pois, como decía o meu compañeiro Álvaro cando interviu na outra moción, no punto anterior que intervira, que isto de intervir en último lugar, pois deixa un con un argumentario bastante reducido. En todo caso, eu vou a incidir en varios dos puntos que xa tratou o compañeiro Puga, e, dende logo, pois, estamos nunha moción que xa é unha prolongación da moción anterior, é dicir, xa antes debatimos sobre a financiación das administracións locales e volvemos a lo mismo. Eu non conozco a ningún alcalde ou alcaldesa que non renegue das obrigas impostas pola Lei de Estabilidade Orzamentaria. Dende logo, dá igual a cor política que teñamos, todos renegamos deso. Todos queremos dispor dos nosos fondos para atender os problemas da nosa veciñanza, eso é evidente. Democracia. Muchas gracias, señor presidente. Iba a decir una cosa y he cambiado de opinión, porque me gusta mucho improvisar, ya sabéis que me gusta improvisar porque le da emoción a la vida. No me gusta leer, y eso que leo muchos libros, pero aquí no me gusta leer. Y he cambiado de opinión por unas palabras que me encantaron del señor Aurentino. Aurentino, que además no sé si se han fijado que la persona que tiene detrás en el cuadro se parece muchísimo a usted. No, lo digo por si ha mirado su árbol genealógico, si mira su árbol genealógico, a lo mejor. Y me quedé con una de sus palabras que viene a decir algo así como, a ver, no, pero bueno, venía usted a decir que todos los alcaldes prácticamente renegaban, alcaldes y concejales reniegan de la ley Montoro. Yo creo, estoy totalmente de acuerdo con usted y por eso su frase me gustó. No porque la dijera usted, sino porque estaba de acuerdo yo. Bueno, entonces dije yo, voy a hacer un cálculo. Voy a hacer un cálculo, hice un cálculo. ¿Cuántos concejales y alcaldes hay en España? Pues hay 67.512, porque hoy es muy fácil buscar información y encontrarla. 67.512. ¿Y cuántos diputados hay? Pues hay 350 diputados. ¿Y qué quiero decir con esto? Que si todos los concejales y alcaldes están de acuerdo con nosotros en que hay que cambiar las leyes, que debe de ser una ley del 2012 que montaron los del PP y todas estas cosas, y aún no la hemos cambiado, o una de dos, esta democracia es una dictadura partitocracia o no somos muy espabilados. Lo que creo es que deberíamos de empezar a buscar soluciones más eficaces y perdonad que en esta vez he hablado mucho y, como me dijo mi buen amigo Rosendo, Rafa, cuando no hablas pareces más inteligente. Le voy a hacer caso. Muchas gracias. Estou seguro que Rosendo non lle dixeches eso. Non era así. Ah, perdón. Nada, venga, Nada. BNG. Non, nada máis, simplemente eu creo que as persoas que estades ao frente dos concellos son os que realmente sodes conscientes da situación terrible na que están os concellos, non? Ten razón Rafa en isto que nos iba de precedente, de que algo máis hai que facer, e iso está en mans Daqueles, nos representamos, estamos, participamos de organizacións políticas que están nas institucións que son as que lle corresponde aprobar e dictar normas e leyes. Moitas gracias. A ver se me perdo. PSOE. Gracias de novo, presidente. Bueno, eu simplemente recordarlle ao compañeiro Rafa que el sempre plantexa a cuestión da palabra instar, que sempre instamos. Eu creo que si entre todos eses ou centos non, miles, 65.000, que estamos de acordo, seguro que en un 99,99% de concelleiros de toda España, se todos instamos, ao final seguro que mudan as cousas, eso segurísimo. E a reflexión final é que nos congratulamos de que nestes temas importantes e fundamentais para os concellos que estemos todos de acordo, bueno, pois eso dice algo positivo deste plenario. Moitas gracias. Moi ben. Que non intervención nada. Pois como neste caso o mellor é calar, porque estamos todos de acordo, non interveñimos. Así que votamos. De acordo? Votamos. A favor. Bueno, pois dito isto, vamos co debate e tamén aquí a palabra ten a vicepresidenta Marta Novoa. Gracias, presidente. Bo día de novo. Bueno, pois hoxe nesta deputación pois vamos a aprobar, si é posible, co apoio dos diferentes grupos, unha modificación de créditos de carácter histórico, casi 41,5 millóns de euros que parten do remanente de tesorería que ten esta deputación e que se fai por un motivo principal deste presidente deste grupo provincial que goberna a Deputación e da súa presidencia, que é permitir unha mellor planificación tanto para os propios servizos da casa, que quedaron minorizados nas súas partidas debido á incorporación do plan Cooperou completo, de forma completa, no orzamento deste ano 2025, como para mellorar a planificación dos concellos da nosa provincia, que é unha máxima do noso presidente dende que comezou o seu mandato. Foron atendidos as peticións que les deron. Hai algún concello que leva 30.000 euros, pero en outras modificacións de crédito xa leva diñeiro ou máis diñeiro que outros. Hai que contar que esta é unha modificación de crédito que se suma a outras modificacións de crédito que levamos algunha delas a finales de ano pasado e que neses concellos que agora leva menos hai que ver o cómputo total, o que levaron antes. Entón, eu creo que se atenderon as demandas de todos os concellos e diría que, bueno, que é unha modificación planificada, xusta, que se axusta a todas as peticións, e hai algunha petición que seguramente non se puido incluir aquí, pero que está á espera para unha posible seguinte modificación, así que eu creo, agradezo que poidese salir esta modificación pois favorable e sobre todo para darlle pois ese alivio aos concellos da nosa provincia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, vamos co turno de intervencións dos diferentes grupos políticos, neste caso, Democracia. Gracias, señor presidente. Por desgracia me toca a mí. Me gustó mucho, mucho, mucho lo que dijo la vicepresidenta Marta, pero me gusta eso de pero, porque había una frase que decía: "Todo lo que se dice antes del pero no sirve para nada". Pero bueno, no es este el caso. Antes de nada, quiero decir que nosotros nos vamos a abstener y, por lo tanto, estas modificaciones de crédito van a salir adelante, con lo cual ya la tensión ya no existe. Nos relajamos, va a ir todo para adelante, va a ir todo bien, pero lo que quiero decir es que si por mí fuera, las modificaciones de crédito deberían de ir después del plan económico y financiero. ¿Y por qué digo esto? Porque ahora nosotros nos vamos a abstener, pero ustedes van a aprobar unas modificaciones de crédito que en el siguiente punto la interventora y la regla de gasto nos va a decir: "Oigan, esto no lo podrían hacer, esto no lo deberían de hacer, esto no se debe de hacer". Y también me dijeron: "Oh, Rafa, no seas demasiado cruel y despiadado". Claro, al no ser cruel y despiadado, me quitan mi esencia a la hora de comunicarme. Porque realmente solo Rafa, sé ser. Rafa, dale, dale, no te preocupes. Dale, dale. Entonces, sí me dijeron: "Y no se te ocurra decir la palabra prevaricación". Y yo no, no la pienso usar. Así que, por favor, no me malinterpreten cuando utilice la palabra prevaricación, porque no es este el caso ni es este el motivo. Con respecto a esto, Les diré, he escrito un memorándum porque muchas veces vengo aquí y desbarro, no digo nada coherente y entonces lo he escrito y voy a leerlo un poco, que es que durante décadas la Diputación de Orense fue gestionada bajo un modelo político fuertemente clientelista, particularmente durante el largo mandato de la familia Baltar. Este modelo se caracterizó siempre por el uso de fondos públicos y subvenciones como herramientas para asegurar lealtades políticas y ganar votos. Era para lo único, creo que ahí estamos todos de acuerdo, los que conozcan un poco de la historia de la Diputación, era en lo único para lo que servía. Y además muy bien utilizada. Hay que reconocer que para eso Baltar padre era un genio. La institución actuaba como un centro de poder paralelo al margen de las necesidades y realidades de la sociedad. Ese era el problema. Vale, era una persona que sabía utilizar muy bien la Diputación para ganar votos, pero claro, la provincia siempre fue hacia atrás, hacia abajo. Y ahí hay que ponerle ese pero. Este sistema de limosnas disfrazadas de gestión pública fomentaban una red de dependencia que mantenía al Partido Popular en el poder institucional. Bueno, realmente lo que quiero decir es que todo este dinero que se va a repartir, hay muchísimas cosas muy importantes, muy bien hechas y que vale la pena. Pero seguimos, por desgracia, con cierta tendencia a seguir la tradición baltariana, que es: voy a repartir muchas limosnas para ganar votos. Por ejemplo, le damos dinero a los colegios profesionales. Le damos 20.000 euros a ingenieros técnicos, a economistas, tal. Damos un montón de dinero. Pero los colegios profesionales son competencia del Estado y de las comunidades. ¿Por qué tenemos que darle ese dinero? No tiene sentido. Ya hay otras instituciones más importantes y con más dinero y con más recursos para darle esas subvenciones. Luego, le damos a fundaciones, miren, le damos a la Fundación Soutelo Blanco 25.000 euros para su funcionamiento y mantenimiento. Oiga, a súa sede está en San Marcos, Santiago de Compostela. Le damos 25.000 euros a fundaciones que ni siquiera pertenecen a la provincia de Orense. Va, yo no lo entiendo, a lo mejor tienen una explicación, no lo entiendo. Y le damos también dinero a las federaciones deportivas. Y dice: bueno, es que el deporte es una de las competencias de la Diputación, fomentar el deporte. No, si leemos bien las leyes, no necesariamente es una competencia de darle dinero a las federaciones. Se lo tendríamos que dar, como marca la ley, a los municipios para que ellos promocionen el deporte. Sería muchísimo mejor haciendo todas estas cosas. La cantidad de dinero y decís: bueno, pero es que son 6.000, 20.000, 30.000. No, no es demasiado, ¿no? El problema es que grano no hace granero, pero es que nosotros le estamos dando tanto despilfarro en cosas tan pequeñas que luego no tenemos dinero para hacer las que realmente podrían cambiar nuestra provincia. Si me lo permitís, que aquí hay un gasto que yo no entiendo, que pone actividades culturales y recreativas, plan provincial de lectura, 350.000 euros. Ah, perdón, perdón. Esa, gracias a Dios, es una idea de Democracia Orensana, es que no lo había reconocido tal y como estaba escrito, es una idea de Democracia Orensana para fomentar la lectura en la provincia de Orense, que es muy necesaria, ¿eh?, el plan de lectura, y que además creo que va a potenciar la compra de libros en las librerías de toda nuestra provincia y es una gran idea. No sabía que era nuestra, pero sí, me parece una gran idea. Muchas gracias. Muchas gracias. Moitas gracias, vamos, perdón. Vale. BNG. Sí, bo día a todos e todas de novo. Nada, bueno, pois hoxe Rafa efectivamente traía escrito e estudiado as modificacións de crédito. Hai cousas, lóxicamente, que comparto, hai outras que non tanto. Ao final, bueno, entendo que a primeira parte xa foi para curarse, porque despois décheslle bastante caña ao señor presidente, pero ao principio xa dixeches que estaba cambiando o novo camiño, co cual estamos aí, non? Nos anunciamos outro día que íbamos a absternos. Evidentemente, consideramos que estes fondos están millor. E máis, vou dar unha sorpresa. Hai cousas que vamos a votar a favor. Sí, fíxense. Partido Socialista. Quen fala? O seu portavoz, Álvaro Vila. O propio grupo de Democracia Orensana nos dixo que nos vendíamos por un plato de lentexas. Menos mal que co aranceles xa non lle meteron todavía plato de lentexas, porque por 350.000 euros. Para libros, que nos parece moi ben, pero menos mal que os aranceles todavía non chegaron a este nivel. Vamos ao que vamos. Empezamos por o positivo, que é que se contemplan, si é verdad, que se contemplan varias das reivindicacións que, bueno, das inquedanzas que habíamos traído aquí no noso grupo socialista en máis dunha ocasión, como foi o incremento, digamos, do mantenimento das estradas provinciais. Nos parece algo positivo. Si, seguimos botando en falta que se nos facilite a relación das mermas. Nos gustaría ter a relación. ¿Qué? Ah, perdón. Digo que nos gustaría que se nos facilitara a relación das estradas provinciales que se van a acometer estas obras. Tamén nos parece moi satisfactorio que se contemplen 500.000 euros para o plan de vivenda, algo que habíamos proposto o ano pasado aquí, e que creo que, si isto sale ben, debe ser unha partida a cuestionar, a ter en conta para ese incremento. Dixo antes na intervención o presidente de que se iba en breve a presentar o plan de disolución de Inorde que habíamos pedido tamén no anterior o estudio e tamén, ya estou, digo, presidente, que creo que vai haber que empezar a atreverse a dicir que non sobre o tema de entidades e mancomunidades nas subvencións. É dicir, a mí parece moi ben que se reflexen, e máis a maioría, non vamos cuestionar ningunha delas, pero si habrá un momento que atreverse a dicir que non e intentar, por lo menos, que a maior parte delas poden ir a través de concurrencia competitiva e por sectores. E sabemos a dificultad que ten a mesma, eh? Sabemos a dificultad que ten a mesma. E tamén xa pusemos en algún momento de manifesto a doble financiación que teñen algúns concellos a través das mancomunidades. Hai concellos que non están a mancomunidades e non teñen esa doble financiación. E si hai mancomunidades que están e con mala xestión, ademais, con mala xestión están levando unha financiación. Nesta sala xa nos tranquilizou Rafa o dicinos que a modificación vai a salir adiante ca responsabilidade que ven atendo este grupo. O que me sorprende é o que cando comenta de que lle dixeron que non fose duro. Si despois na segunda intervención nos pode explicar un pouco máis por que non poden ser duros, pois estaría ben que nos aclarara o resto dos grupos. Democracia Ourensana. Muchas gracias, señor presidente. Solo para contestar a Álvaro Vila, al cual yo considero un amigo, lo conozco poco, pero lo considero un amigo, entiendo perfectamente que estés muy nervioso porque tú sabes que somos amigos, porque tus verdaderos amigos los tienes al lado, que sois ahora estáis con elecciones a secretario general provincial o de estas cosas, y entiendo que ahora intentes, pues, ser la oposición en la Diputación, pero la verdad es que sabes que no lo has sido. Tú has sido, pues eso, un apoyo incondicional al presidente de la Diputación, con todo el derecho. Yo ahí no te quito la más mínima razón. Tienes todo el derecho, o vuestro partido tiene todo el derecho a apoyar las cosas cuando las tiene que apoyar y cuando no. Eso no es ser incoherente. ¿Sabes? Incoherente es haber votado en contra de la magnífica idea que es darles el dinero a los niños para que compren los libros que ellos quieran. Esa magnífica idea es una magnífica idea y vosotros votasteis en contra. Y ahora vienes y dices tú, porque esta buena idea, no, perdona, es gracias a Dios sale adelante, pero no gracias a vosotros que votasteis en contra. Pero eso no pasa nada. Tienes todo el derecho a ser todo lo incoherente que quieras en esta vida. Pero hay una cosa. Lo que te quiero decir es que hay incoherencias e incoherencias. Y hay una incoherencia que a mí me dolió mucho y me puse como un loco aquí. Recuerdo que por eso me dicen: "Oye, Rafa, no seas duro, no te pongas como un loco, porque realmente lo haces tan bien que parece que estás loco". ¿Vale? Entonces, intentaré ser lo más moderado y natural que sea. Pero hubo un debate en esta diputación que a mí me indignó mucho, porque aunque no lo parezca, tengo ciertos sentimientos. Pocos, pero alguno. Y entonces, hoy he leído en El País de hoy una noticia que me volvió a indignar y me recordó aquel triste día. Y dice esto: España ha adjudicado El País, ¿eh? El País, vuestro periódico, ¿eh? Porque hoy en día los periódicos ya no esconden lo más mínimo en qué dirección van. Es una vergüenza mediática. El País. España ha adjudicado 46 contratos por más de 1.000 millones a la industria militar israelí desde el inicio de la guerra de Gaza. Desde el inicio de la guerra de Gaza. Yo estoy en vuestro partido y dimito y me voy. Porque hay un límite y yo creo que este se ha pasado. Y hay que tener una cara dura para hacer estas cosas y luego, porque estoy convencido de que esas mociones que vosotros traéis os las mandan desde Madrid. Y esto te lo digo con el máximo cariño y no intento ser duro. Gracias. Partido Socialista. Sí. Eu cando lle dicía que fora duro era co Partido Popular, non comigo, a ver se me entende, non? Eu dicía que fora duro co Partido Popular, a ver si nos entendemos, non? No, vamos a ver. E por outra parte, bueno, ese tema vámoslo a deixar, que estamos, é tema interno do Partido Socialista, vámoslo a deixar. Mira, hai unha cousa. O libro sí, pero en Taboadela e na maior parte dos concellos da provincia non hai librerías. É que os meus veciños, para ser unha subvención sostible, van ter que coller o coche e vir ou a Ourense ou a Allariz a mercar os libros. No, claro que facían antes. Ou tiñan a biblioteca pública que lle facilitábamos o libro. Refiérome que non é unha subvención totalmente sostible. E se non, metelle máis pasta para tamén pagarlle o transporte para ir a comprar. No, que refiérome que vos, a vosa incoherencia de cando foi o plan único que se quitou, o plan cooperou, vos votastes en contra porque non considerabas axeitaos. Votastes en contra. E agora vos absteñedes nesta modificación, que é un incremento do plan único, en base a esta proposta que facedes de libro de 350.000 euros, que me parece moi ben, pero que na imensa maioría dos concellos da provincia van ter que ir mercar fora dos seus concellos. E novamente ten a palabra, neste caso, a nosa experta económica Marta Novoa. Experta para nada, non? A experta acaba de falar. Gracias, Mónica, por esa aclaración e polo teu traballo de asesoramento e, sobre todo, de redacción deste plan que é feito por ti e o teu equipo e, sobre todo, pola axuda que xa che comentou antes o presidente, pois nas anteriores modificacións, porque o traballo máis gordo está no equipo de intervención e foi moi arduo estos días. Moitas gracias. Digo. Muchas gracias, señor presidente. Pues eso, señora interventora Mónica Legaspi, su opinión personal la comparto totalmente. Es más, usted sabe perfectamente que si en el mundo de la política se pudieran hacer fichajes futbolísticos, estaríamos dispuestos a pagar lo que fuera para fichar en el Concello de Ourense. Pero bueno. Ten unha cláusula innegociable. Y la única pega que le pongo es que si nosotros llevamos esto en el Concello, nos montan un cisco. Pero si usted escucha las cosas que nos dicen por gestionar muchísimo mejor que lo que hacen ustedes, bueno, me refiero saltándose estas cosas, porque mire, le pongo mire lo que ha comentado su vicepresidenta, a la cual también me cae muy bien, pero dice: "A nosa esperanza é que o Estado apruebe as inversiones financieramente sostibles, porque si no va a ser moi complicado con estas modificaciones de crédito volver a mantener un cumplimiento de la regla fiscal". Es decir, nos vamos a basar todo en la esperanza. Pues no. Gracias a Dios estoy yo aquí para darles una nueva idea y creo que mucho mejor, que es ponerle velitas a San Antonio. Entonces, con cosas así, yo creo que la economía de la Diputación va a mejorar. Bueno, muchas gracias. Bueno, pues moitas gracias. A ver, como vamos? Bloque, perdón. Descentroume, que xa se non sei perdeu. se tiña que ir poñer velas a San Antonio, que non sei. Descentrou, bueno. En Allariz somos, Bon BNG. somos máis de San Bieito en Allariz. A ver, si, vamos por partes. Estos son cousas da macroeconomía, de Montoro a Montero, chegamos aquí. É certo que, bueno, todo, sobre todo nesto da macroeconomía, todo é susceptible de mudar dun día para outro, non? Eu acordábame ahora, mentras falábamos, de que Zapatero e Rajoy acordaron nunha noite porque alguén lles mandou mudar a Constitución española e dicir que o primeiro era que pagar a deuda. E iso fixo así de socate sin problema ningún. E isto, supoño que nun momento dado tamén, como se ten feito en outras ocasións, pois mudará ao longo deste ano, así que o Partido Socialista decida que xa non hai opción de pactar co PP ou non sei si sí ou como será o conto. Somos un xuguete nas mans de outros intereses maiores, me dá a min a sensación, non? Moitísimas gracias. Doña Elvira. Sí, moitas gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Ao respecto o discurso que facía o señor Cachafeiro con respecto ao compra de armas, acábame de chegar unha comunicación de que hoxe sai nun diario que o seu concello tamén comprou armas a Israel despois do 7 de outubro. Quero decir, o discurso muda en función do destinatario. O seu tamén. O seu tamén. Entonces aquí leccións as xustas, cada un ten que aguantar e ten que aguantar o pau da súa vela e moitas veces apandar co que non nos gusta. ¿Cómo se puede decir semejante estupidez? Porque es eso, una estupidez. Es decir, es como si ahora a mí me mandan. Ese es su rigor. Esa es la forma que ustedes tienen de trabajar la información. Es como a mí me mandan ahora un WhatsApp y me dicen: "Oye, los del PSOE venden droga a la puerta de un colegio". Y lo digo aquí. Hay que tener un poquito de por favor. ¿Sabe lo que le digo? Usted ha sido alcaldesa. Sabe que nosotros, los concellos, cuando compran determinados productos, no pueden coger y decir: "Esta empresa, ¿de dónde es? Es de Israel. Ah, pues está fuera, la destituimos, que se vaya a otra parte". No se puede hacer. Y desde luego, si yo ya estoy en contra de las fake news, de las mentiras que continuamente los medios de comunicación, a los cuales nosotros no pagamos, y por eso nos tratan como nos tratan, entonces no me venga a decir chorradas de esta manera en un pleno. Primero mire las cosas, contrástelas, tenga un mínimo de rigor. Moitas gracias. Segunda intervención, sí. Un segundo. Sí, segunda intervención, Marta Novo. Gracias, presidente. Señor Rafa, a verdad que xa lle tiñamos medo antes, agora vamos ya teñer máis medo, porque cuidado, a vostede con. Bueno, a ver, chascarrillos aparte, eu creo que este tema é máis serio do que parece porque sí, aínda que nos parezca a todos que, bueno, pois é algo que hai que aprobar e que tal, pois pode perxudicar moito si te ves coa incapacidade de ahora podemos facer esta modificación, pero imagínate non poder facela. Siguiente das mocións previstas para o día de hoxe, que é o punto número 12 do orde do día, a moción tamén do Grupo Socialista para a adopción dun plan integral contra a silicose na provincia de Ourense. Ten a palabra, que na vai a defender aquí? Ah, vale, don Emilio. Gracias, señor presidente. Moi bons días a todos e a todos. Agradecer a presencia da agrupación Asilival, que son os que levan este tema dentro da zona de Valdeorras. Bueno, sin ir máis alá, lerei a moción e despois, pois, de alguna forma debatiremos no segundo turno as opiniones de cada uno. Nos estuvemos reunido co señor Rosendo por vía telemática e chegamos a unhas modificaciones e fomos chegando a algún tipo de acordo. Bueno, decir que a silicosis é unha enfermedade profesional grave que afecta a traballos expostos ao po do sílice cristalino. Nomeadamente na minería, na cantería, na industria transformativa de materiales de origen a emisión de po, promovendo dinámicas laborais que dean a prioridade á saúde e á sostenibilidade do sector para preservar a actividade económica e avanzar cara á protección dos traballadores. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención por grupos. Democracia Ourensana. Muchas gracias, señor presidente. Ustedes son de la asociación de. Vale. De Silicosis de Valdeorras. ¿Queréis que diga las cosas políticamente correctas o diga realmente lo que pienso? Vale. Primero daros las gracias por estar aquí. Y la experiencia que yo he aprendido en estos sitios es, esto es la Diputación de Orense, han venido farmacéuticos, trabajadores de empresa, ganaderos, vinicultores, bueno, todas estas cosas han venido a pedir ayuda, porque, y vuelvo a decir lo mismo, vuestro problema es un problema enorme, es Os doy toda la razón. Lo que os voy a decir es mi opinión, es que esto no va a servir prácticamente para nada. Esa es mi opinión. Ojalá me equivoque. Pero han venido, aquí se les ha soltado un rollo, aquí estamos hablando y hablando y hablando, repitiéndonos continuamente sobre las mismas cosas, pero a la hora de la verdad, que yo sepa, soluciones no hemos encontrado casi ninguna. Realmente esto tendríais que conseguir que la Xunta de Galicia os escuchase. Y si la Diputación consigue que os den una cita con una persona que realmente tenga capacidad ejecutiva, pues entonces sí que podríais conseguir algo. Pero aquí, pues probablemente van a hablar y decir las mismas tonterías que digo yo. Perdonad si he sido demasiado franco, pero primero os pregunté la opinión. Pues muchas gracias. Ten a palabra Bernardo. Vamos. Bueno, bo día. Despois de 77 anos de ocupación de Palestina polo ente sionista, o pobo palestino segue a resistir unha desgracia que aleatoriamente puido ter caído en Argentina, Uganda, Chipre, Congo ou mesmo na Península Ibérica. Un Estado implantado na Palestina a raíz dos intereses políticos carentes de legitimidade histórica ou nacional e impóndose en contra dos dereitos políticos nacionais e humanos do propio pobo palestino. Quero recordar que no 1492 os xudeus foron expulsados da Península Ibérica polas súas moi católicas majestades e menos mal que non decidiron recuperar esas xuderías que tiñan en Allariz ou Ribadavia, xa que podíamos ter un problema a día de hoxe. O xenocidio en curso na Palestina, que para alén de Gaza alárgase cada vez máis cara a Cisjordania, esta semana Netanyahu anunciaba a súa vontade de estender as colonias xudeas e para eso evidentemente sobran os palestinos, prosegue diante da falla de reacción por parte da denominada comunidade internacional. O último responsable da operación Chumbo Fundido foi convidado ao Foro da Toxa, refírome a Ehud Olmert, no que podíamos considerar un novo intento de branqueamento do sionismo, compartindo espazo con dirixentes do Partido Popular como os señores Rueda e Feijóo. Por certo, cabe destacar que foi un sionista israelí o que asasinou a Isaac Rabin, primeiro ministro israelí, que semellaba dar un paso cara a solución dos dous estados da man do histórico líder da OLP, Yasser Arafat. Por eso traemos aquí os seguintes acordos. O Pleno da Diputación de Ourense condena o xenocidio do pobo palestino cometido polo Estado de Israel. Segundo, a Deputación de Ourense insta ao Parlamento Español e ao Parlamento Europeo a modificar a legislación vixente para permitir o veto nas adxudicacións públicas a estados xenocidas. Terceiro, a Deputación de Ourense acorda a non participación desta institución en calquera acto público que dun ou doutro xeito poda contribuir a branquear o sionismo. Cuarto, a Deputación de Ourense non manterá contactos, encontros ou intercambios con ningunha institución israelí. Quinto, a Deputación de Ourense insta ao Estado español a establecer un embargo militar contra a ente sionista, impedindo a venda de armas o tránsito das mesmas con dirección ao Estado de Israel polo espazo terrestre, marítimo ou aéreo de jurisdicción española, así como a posta a disposición do Tribunal Penal Internacional daqueles cidadáns israelíes reclamados polos mesmos. Isto, a Pleno da Diputación acorda apoiar a campaña de boicot, desinvestimento e sancións contra Israel, rexeitando todo tipo de comercio co Estado sionista. Sétimo, o Pleno da Diputación solidarízase coas persoas que denuncian públicamente o xenocidio contra o pobo palestino e rexeita todo tipo de represión. E oitavo, a Deputación de Ourense acorda apoiar os proxectos de cooperación galega que operan na faixa de Gaza. Agardo agora as vosas apreciacións a esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención para os grupos. Empezamos Democracia Ourensana. Pues muchas gracias. Genocidio. Es un genocidio. Y si que sirviera para algo lo estaría diciendo 24 horas al día. Genocidio, genocidio. Matan a gente inocente, niños, mujeres inocentes. Igual que a mí, igual que una guerra, igual que una masacre, pero es un genocidio. Vosotros dadle el valor que queráis. Yo a las palabras no le doy tanto valor porque la gente muere. La gente muere. Da igual si te matan en un genocidio, en una masacre, en una guerra. La gente inocente no debería morir y sigue muriendo. Esta moción ya vino, más o menos, a la Diputación y sé también que los del Bloque la han llevado al Concello de Ourense y su partido le manda que las lleven a todas las diputaciones y a todos los concellos. Quiero decir que lo que voy a decir aquí, que no pensaba hablar, pero voy a hablar un poco, es Para los partidos políticos, no para las personas. En el Concello de Orense acabé con una frase y era: "Cuando vendes tu bondad, eso no es caridad, eso es publicidad. Cuando vendes tu bondad, eso no es caridad, es publicidad". Y a mí me da mucha pena, porque todos los que estamos aquí, absolutamente todos, sabemos que hagamos lo que hagamos aquí, no va a servir para nada. Y si no va a servir para nada, y os lo puedo demostrar, no va a servir para nada, pero aún así venimos aquí y hacemos lo que hacemos, eso es publicidad. Y no me gusta hacer publicidad de las desgracias ajenas. Y tampoco me gusta estar repitiéndome. Podría volver a nombraros todas las guerras y todos los genocidios y todas las masacres que se siguen haciendo en el mundo. La ONU calcula 305 millones de personas que necesitan ayuda humanitaria en el 2025 por culpa de conflictos y violencia. No voy a nombrar a todas, no voy a hacer ningún. Voy a intentar ser medianamente más frío. Si sirviera para algo, aunque sirviera para llevar un bocadillo a cualquier persona necesitada en un genocidio, pues me sentiría útil. Yo solamente me siento como un gilipollas. Les voy a decir que el primero que dijo aquí genocidio creo que fui yo, en un debate que tenía con una persona del PSOE que no está ahora y por lo tanto no tiene, pero que le dije que me parecía vergonzoso que nos hubiera acusado al Concello de Ourense que compraba armas a Israel. Y yo le dije: "Mientras que se está produciendo un genocidio y nos vengáis a acusar a nosotros de eso, que es totalmente falso y es mentira, mientras tu gobierno, el gobierno de Pedro Sánchez, estaba comercializando y vendiendo armas a Israel". Eso es la mayor hipocresía que se puede hacer. Y hoy en día, que parece que esa cuestión está resuelta, os traigo el Real Decreto que se aprobó en el gobierno de España. Y os traigo el resumen que hace Greenpeace. Imagino que Greenpeace no es una organización con la que vosotros podáis estar muy en desacuerdo. Y dice: "¿Por qué el Real Decreto Ley del Gobierno no es un embargo de armas? El Gobierno aprueba un Real Decreto Ley que llega tarde, con excepciones graves y sin blindaje real para poner fin al comercio de armas en Israel". Y dice: el Gobierno se reserva, es lo que dice parte de este Real Decreto, el Gobierno se reserva la libertad de incluir excepciones. Ahí entra todo. Van a seguir los impresentables. Ah, hay otra frase que aquí me gustaría recalcar. Considero que Benjamín Netanyahu es un gran hijo de la fruta. ¿Eh? Me gustaría decirlo de otra manera, es un grandísimo hijo de la fruta. Él y su gobierno. También es cierto que estamos cometiendo una injusticia para defender otra injusticia, mayor probablemente. Pero es que hay muchos judíos que no están en absoluto de acuerdo con lo que está haciendo el gobierno israelí de Netanyahu. Y nosotros no podemos generalizar de esa manera. Cualquiera de vosotros que tenga una información de todo lo que está sucediendo sabe perfectamente lo que está pasando. Y no podemos culpar a todos los judíos, incluso diría que no podríamos culpar a todos los sionistas. Hay una cosa que me hace, bueno, no voy a decir gracia, pero sí que me llama la atención, de que no sé si sabéis que vosotros, los del bloque, en cierta forma sois sionistas gallegos, porque yo no sé cómo interpretáis el concepto de sionista, pero yo me lo traje aquí y os lo digo. El sionismo es un movimiento político nacionalista judío que aboga por el derecho del pueblo judío a la autodeterminación y a tener un Estado judío independiente en su patria histórica, la tierra de Israel. Hombre, entonces, deberíamos de ser más explícitos y decir que el grandísimo hijo de la fruta del gobierno de Netanyahu está cometiendo un genocidio en Palestina y en Gaza. Es así. No quería hablar, al final hablo más de la cuenta. Muchas gracias. Un minuto de silencio polo xenocidio que se está cometendo en Gaza. Pero non é menor certo que xa o día 12 de xuño do ano 2024 o Partido Socialista presentou aquí unha moción para debatir sobre a situación dese país. O 12 de xuño do 24. Non sobre o xenocidio, pero sobre a situación de Gaza, a situación humanitaria en Gaza. Aquí creo que é chegado o momento de non perder o tempo con medias tintas nin con eufemismos. E creo que sí que as verbas teñen valor, Rafa, sí que as verbas teñen valor. Incluso un valor xurídico, porque o feito de que se considere a agresión de Israel sobre o pobo palestino, o pobo de Gaza, a nivel xenocidio, pois ten unha sentencia e unha condea a nivel xurídico. Hoxe temos aquí que falar dunha realidade nesta Deputación que nos golpea día a día con imaxes insoportables: o xenocidio que o goberno de Israel practica contra o pobo palestino. E quero denunciar que o Partido Popular practica a técnica do oscurantismo diante desta situación en Gaza, porque, aínda o vimos onte, no Parlamento de Galicia gardouse un minuto de silencio sin que se dixera o motivo. E o señor presidente da Xunta de Galicia sí que falou de xenocidio, pero posteriormente o vocero do Partido Popular, Alberto Pazos, non quixo utilizar esa palabra. Pois ben, día a día imos sumando mortos aos milleiros de asesinatos, os centos de miles de persoas desplazadas dos seus fogares, hospitais e escolas reducidas a entullos, nenos e nenas que morren de fame e sede ao non ter acceso a auga, alimentos e medicación. A iso hai que engadirlle ataques á prensa para impedir que o mundo vexa todas as atrocidades que se cometen e tamén ataques a persoal de organizacións humanitarias. Non estamos a falar dunha película aburrida que non lles convence. Estamos a falar de crianzas mutiladas, de mulleres que paren en condicións infrahumanas, de sanitarios que operan sin anestesia. A súa tibieza é inaceptable e non abonda para delegar esta masacre na Corte Penal Internacional ou noutros organismos multilaterais mentras o xenocidio continúa en directo diante das cámaras do mundo. E outra vara de medir en relación a Palestina, Gaza e Israel. Simplemente facer mención a unha cuestión. Onte aínda se ordeou borrar unha bandeira palestina nunha escola pintada por escolares en Madrid. En Madrid, hai 4 anos, cando se iniciou a guerra de Gaza, houbo unha lideresa que falaba de actividades solidarias nos colexios e hoxe fala de que iso é adoctrinar cando se apoia a Palestina. É moi triste considerar que hai dirixentes do Partido Popular que toda manifestación ou acto a prol do pobo palestino é unha confabulación da kale borroka. Non se pode legitimar por máis tempo a impunidade, alongar o sufrimento da poboación palestina. Insisto, a equidistancia do PP é moral e éticamente reprobable. O Goberno de España recoñeceu o día 28 de xuño, perdón, de maio do 2024 ao Estado de Palestina. Un recoñecemento que se fixo conforme as fronteiras previas á Guerra dos Seis Días de 1967. Nese momento, Feijóo dixo que esta situación illaría a España. Vaya rematando, Aznar, está fora remato nun momento. Vale. E Aznar afirmando que era unha decisión absurda. Aínda onte, a presidenta da Comunidade Autónoma de Madrid dixo que nós quedaríamos illados na axenda internacional. 150 países recoñecendo o Estado de Palestina. Eso é o noso illamento. Partido Popular. Gracias, presidenta. A moción parecía máis vosa que do BNG, verdad? Bueno, quero comezar lembrando que ao inicio deste pleno, como decías ti antes, guardamos un minuto de silencio polas vítimas de Palestina. Ás veces o silencio expresa moito máis que calquera palabra baleira, expresa respeto, dor compartida e recoñece unha realidade que nos rompe por dentro. Porque o que está pasando é unha masacre, unha violación fragante dos dereitos humanos, unha barbarie que nos fai preguntarnos se realmente aprendemos algo do pasado. Cada vez que abro a televisión, e supoño que a vostedes tamén lles pasa, e sendo algo que xa casi evito, é imposible non sentir como se che rompe o corazón en mil anacos, imposible non chorar vendo estas imaxes. É tristísimo ser testemuñas, aínda que sexa a través dunha pantalla, do horror que está a pasar no mundo. E que traer este tipo de iniciativas, que lóxicamente hai que visibilizar, pero podémolo visibilizar cun acordo dos voceiros, eu creo que non é máis que unha moción, é un xesto de cara á galería. Así que Non nos malinterpreten, compartimos, por suposto, a condena, compartimos a dor, pedimos o alto fogo xa e o acceso da axuda humanitaria xa tamén en Gaza, pero tamén temos a obriga de decir con claridade que esta moción non resolve nada e a nós non nos corresponde asumir competencias que non temos. De momento nada máis e moitas gracias. Sí, pois miren, vou dicir unha cousa. A decisión de ter esta moción, neste caso, asegúrolles que non foi do partido. Cando acordamos dar de baixa, porque íbamos traer unha moción sobre incendios, como vostedes saben, falei cos compañeiros, primeiro demos unha volta, despois fun eu o que dixen, vamos a levala sobre Palestina. Hoxe é imposible que ninguén, prácticamente ninguén neste planeta, nos entere do que está a acontecer en Palestina. A pesares de que efectivamente o Estado de Israel, con todos os seus tentáculos, fai o posible para que non se entere a xente ou dar unha versión totalmente edulcorada da situación. Eu non estou disposto a eso. Eu sí que creo que temos moito que decir. De feito, fíxese, temos tanto que decir que estes días se está a producir un fenómeno a nivel mundial que é efectivamente o recoñecemento do Estado palestino por moitos países. E iso acontece pola presión popular. Non acontece porque os países estén cambiando de idea de repente, porque isto, estou de acordo no 24, cando se trouxo aquí esa moción por parte do Partido Socialista, non éramos moito máis duros na moción que traíamos, na corrección que traíamos a esa moción. Non se aceptou, pero non xa dicíamos moitas das cousas que estamos a decir hoxe, porque xa estaba acontecendo, e non pode ser que sigamos facéndolle costas á realidade. O sea, teño clarísimo, eu creo que a miña organización o ten clarísimo, eu creo que todos o deberíamos de ter clarísimo. E en ese sentido, sí que lles pido que cando menos o primeiro punto o saquemos adiante por unanimidade. Non pode ser baixo ningún concepto que presións que sí que existen, porque aí está o Friends of Israel, presidido polo señor Aznar, aí está a COM, que apoia directamente a señora presidenta da Comunidade de Madrid, a señora Ayuso. Eses tentáculos do Estado israelí sí que chegan a moitos, teñen moitos terminais e dende logo que sí que traballan nun sentido que é eliminar físicamente o pobo de Israel. Democracia. Bernardo, si tú quisieras que la moción sirviera para algo, aún sin servir casi para nada, hubieras traído una moción para que el puñetero gobierno de España cambie el Real Decreto y no se siga comercializando con armas con Israel, porque se sigue comercializando. Y desde que empezó este genocidio, desde que empezó, el gobierno de España sigue comercializando armas con Israel. Eso, aunque nosotros no sirviera para nada, sería algo que nos involucra a nosotros. También, que cambien el Real Decreto. Nos están tomando, lo siento, José Carlos, con todo lo que has leído, porque lo has leído, todo lo que has leído has demostrado que esto no es más que política. Y a mí me duele. Hay niños que se mueren. Yo no quiero ser un puto demagogo, como son muchos políticos, para decir eso. Pero todo lo que estáis haciendo aquí es pura demagogia. Mira, me voy a tener que repetir, porque como ya es la tercera vez que hablo de esta desgracia y de este genocidio, mira, ¿sabéis algo de la guerra de Tigray? ¿Sabéis algo de la guerra civil de Yemen? ¿Sabéis algo de la guerra de Siria? ¿Sabéis algo de la guerra de Ucrania? ¿Sabéis algo de la de Sudán? Y de eso no traéis nada. De eso, porque ahí no importa que mueran niños, aunque sea de hambre. Es un genocidio, pero esto es la Diputación. Te voy a decir una cosa, cambiad vosotros las leyes, vosotros sois los del PSOE, porque seguís comercializando con armas con Israel, y este Real Decreto no vale para nada. Eso es hipocresía. Os voy a decir una cosa, si es verdad que a lo mejor no vamos a Eurovisión, uy, qué miedo le da al puto gobierno de Netanyahu y el hijo de la gran fruta. Bueno, entonces, sois una pandilla de hipócritas. Y os voy a decir otra cosa. Es que siempre me fastidió estas cosas cuando suceden en Rusia. Invade Ucrania y ¿qué hacen? Ay, no, perdona, hacemos esto, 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 pero se sigue comercializando todo el gas, todo el petróleo. Ah, ahí no tocamos. ¿Por qué? Porque nos puede perjudicar. Somos una pandilla de hipócritas. Hombre, los niños se mueren, claro, pero no vengáis aquí, aún encima, a vender vuestra caridad. Dona Patricia, as verbas. Espera un momento, un momento, un momento, un momento. Eso, ten a palabra vostede. As verbas sí que moven conciencias e sí que moven posicións. Mire, voulle ler un poema de Bertolt Brecht en relación ao fascismo e a inacción e a falta de conciencia que había na Alemania no ano 39. "Primero vinieron a buscar a los socialistas y no dije nada porque yo no era socialista. Luego vinieron a buscar a los sindicalistas y no dije nada porque yo no era sindicalista. Luego vinieron a buscar a los judíos y yo no dije nada porque yo no era judío. Luego vinieron a buscar a los católicos y no dije nada porque yo no era católico. Luego vinieron a por mí, pero entonces ya no quedaba nadie que dijera nada." Polo tanto, as palabras moven conciencias e moven posicións. Polo tanto, estamos aquí para eso, para mover conciencias e para mover posicións. Entón, de feito, a raíz de decisións que ten tomado don Rafael, o Goberno de España, tense movido posicións a nivel internacional. Hai poucos días, Francia, o Reino Unido, Australia e Canadá recoñeceron o Estado de Israel. Pouco a pouco móvense conciencias. O Goberno de España, hai poucos días, antes de onte, se non me equivoco, fixo un decreto, elaborou un decreto no que se impide a comercialización de armas polo territorio español con Israel. Non é completo, veremos onde queda, pero son pasos que vai dando o Goberno de España en relación a noso entorno. Moverase esa conciencia, moveránse outros países. Moitas gracias. Turno para Patricia. A mí o que me queda claro é que aquí estamos nun debate claramente político, porque xa de primeiras ti falaches contra o Partido Popular e nós non abriramos a boca. Eu aquí non estou negando para nada a masacre, creo que es claro, quedou claro que nos reconocemos e que sentimos e que nos doe. O que estamos dicindo é que non temos competencia para traer esta moción aquí, pero sí podemos ter xestos de cara a eles, como o minuto de silencio, un acordo dos voceiros, trasladarlle á prensa un acordo unánime dos voceiros que representan a todos os grupos. Eso podémolo facer e iso é tamén darlle voz. Eso tamén son xestos e tamén é darlle voz á masacre que están vivindo. Eu non sei por que vos terxiversades e dades a entender que nós non queremos reconocer que está pasando allí. Como que non? Estamos reconocendo que hai crímenes contra vítimas civís e que non estamos de acordo co que está pasando. Queremos que pare o alto ao fogo xa, que haxa acceso a axuda humanitaria. Claro que sí. O que pasa é que vos, como sempre, colledes a bandeira. A min hai xente que me dixo que foi a unha manifestación contra o tema da situación en Palestina e despois dixo: "Jova, eu non me imaginei que eu ia ver bandeiras do BNG, eu non fun polo BNG, eu fun como ciudadano porque estou en contra deso". Entón, tendes que ter en conta que estades constantemente politizando os temas e a xente non quere eso. A aprobación da Conta Xeral da Deputación Provincial de Ourense, do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico e do Consorcio Provincial do Servicio contra Incendios e Salvamento e do Consorcio de Auga de Valdeorras do exercicio 2024. Ten a palabra novamente Marta Novoa. Bueno, pois este é un documento técnico, a aprobación da conta xeral que xa se tratou na comisión correspondente de fai 2 meses, estivo exposto ao público, non houbo ningún tipo de alegación e por eso se trae a aprobación definitiva. Reflexa as contas desta deputación, unha administración, a Deputación de Ourense totalmente saneada, sin débeda, que cumple a estabilidade, as reglas fiscais no caso da estabilidade, no caso da regla de gasto non. Entón este é o primeiro dos puntos, logo ven outro que é o plan económico financiero, o primeiro dos puntos económicos que trataremos na xornada de hoxe, e aproveito xa para, bueno, pois para dar conta do problema que temos. Isto ao final vai ligado co seguinte punto, que é a aprobación do plan económico financiero, que, como ben sabedes e temos falado aquí, xa o debatimos aquí noutro pleno, pois as reglas fiscais que se activaron no 2024 pois se activaron sin unha das condicións que viña posta dende fai moitos anos, que era o tema das inversións sostibles e que non contan, o ser inversións financieramente sostibles non contan para o cómputo da regla de gasto, polo tanto, benefician. Neste caso, pois no 2024 se activaron as reglas fiscais sin ningún tipo de salvagarda en cuanto ás inversións financieramente sostibles, por tanto, temos un problema que incumplimos esa regla de gasto, pois ese 2,5 creo que era que había que ter no ano 2024 por enriba, bueno, con relación ao teito de gasto do ano 2023, que foi, bueno, pois relativamente baixo, co cual o ano 2024 executamos por arriba e pasámonos, non? Pasámonos e incumplimos. a regla de gasto. Entón, aproveito este altavoz para reivindicar o Partido Socialista e o que poda facer en Madrid, non? Que dunha vez por todas o levamos pedido nesta deputación a instancia do Grupo Popular, da nosa portavoz, cunha moción que trouxemos a este pleno e intentando, non, que dunha vez pois se poña esa salvagarda de que se active, si se activan as reglas fiscais, que por outra banda nos parecen bastante inxustas, non? Porque a ver por que unha regla fiscal a regla de gasto pois ten que ser para este ano 2025 un 3,5 e por que para as administracións locais ou para a Deputación e para o Estado non, por exemplo, non? Por exemplo. Entón, Moitas gracias. Primeiro turno de Democracia Ourensana. Creo que todos estamos de acuerdo en que es una ley muy injusta, una ley que diseñó el encantador Cristóbal Montoro en el año 2011, creo, que luego mantuvo el PSOE, sí, es cierto, pero Cristóbal Montoro era del PP. Esas cosas también hay que decirlas. ¿Que estamos totalmente de acuerdo en que es una ley injusta? Sí, siempre fue injusta. Pero no sé por qué últimamente parece muchísimo más injusta. Cuando de repente parece que supuestamente hay ministros que hacen las leyes a favor de ellos. En fin, esperemos que las cosas mejoren. Gracias. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, respecto do que é a aprobación da conta xeral, nós vamos a absternos. Entendemos que é un documento técnico que reflexa fielmente o que efectivamente a situación económica desta administración. Non sería a nosa conta xeral, por eso non votamos a favor dos orzamentos e por eso nos vamos a abster. Que contestar. Efectivamente, a lei foi do señor Montoro, pero foi nunhas circunstancias moi diferentes ás que estamos actualmente. Fixéronse nun momento no que estábamos a punto de ser intervenidos e había que tomar medidas drásticas, que creo que non é o caso actualmente. Por lo tanto, cando se adopta unha lei nunhas circunstancias e se reaviva esa lei ahora mismo noutras circunstancias, eu creo que simplemente hai que dicilo que non están nesa mesma situación de gravedad todo o mundo. Bueno, entonces ahora vamos ao debate. Ten a palabra novamente a vicepresidenta Marta Novo. Bueno, pois agora vamos a falar do plan económico financiero, vamos a ver entón si neste punto é axeitado ou non falar da reactivación das reglas fiscais, porque no anterior era totalmente oportuno. Non sei moi ben por que se dice que non é oportuno falar da activación das reglas fiscais cando a conta xeral indica que hai un descuadre na regla de gasto e que na conta xeral se aproba a liquidación do orzamento tamén e se ve que hai un descuadre na regla de gasto. Como non vai a ser axeitado falar na conta xeral de por que hai un descuadre e cual é a causa dese descuadre? A mí me parece, vamos, e volvo, é que é reiterativo, porque ahora volvemos a falar dun plan económico financiero que hai que volvelo a traer este pleno, porque o organismo de tutela, que é a Xunta de Galicia, pediu que se desglosase un pouco máis os cuadros e se incluísen tamén a información dos distintos organismos como é o CIS, o Consorcio de Aguas de Valdeorras ou o INORDE, e volve a falar, é reiterativo. Ahora podería volver a falar do mismo, pois este plan económico financiero é un incumplimento causado por un incumplimento da regla de gasto, 16 millóns de euros. Por qué? Porque se reactivaron as reglas fiscais e non se activaron as inversións financieramente sostibles. O tema do plan económico financiero, agardo que cumplamos este ano as reglas fiscais cando cerremos o ano 2025, pero bueno, que vamos a andar moi asustados, porque fixemos unhas incorporacións dunhas modificacións de crédito para axudar a todos, eso está claro aquí, para axudar a todos os concellos, entidades e demais, e todos as aprobamos ou como un voto directo ou con abstención. Entón, eu creo que é de recibo que todos pidamos dende aquí, neste punto, pois que se reactive as inversións financieramente sostibles. Así que nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, volvemos. Dio. Otra vez totalmente de acuerdo con usted, señora Marta. Recuerdo que fue una modificación de crédito que usted ponía: "Tenemos fe en que se cambie la regla de gasto, la ley Montoro y tal". Y yo dije: Plan B, ponedle velas a San Antonio". No lo habéis hecho. Todos estamos de acuerdo con todo lo que está usted diciendo y con los problemas que genera la ley Montoro. Todos estamos de acuerdo. Pero también dije que hay 60.000 concejales, diputados en España, 60.000 y 300 personas en el Congreso. Digo Congreso, ¿no? Ya no puedo decir Congreso de los Diputados, porque hasta ahí. Coartan mi libertad. Con lo que me gusta decir Congreso de los Diputados, ahora tengo que decir solo Congreso. Vale, hay 300 personas. Esta democracia hay que mejorarla. Entonces, claro que tenemos problemas. ¿Por qué? Porque los que mandan en España me da la sensación que no son los políticos que hacen política todos los días. Aquí hay empresas muy poderosas que marcan las directrices de este país. Gracias. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Bueno, respecto ao que digo, do que dixo ao final de que algunhas empresas marcan o futuro deste país, eso está claro, non? Pero leva sendo así, buf, nin se sabe. Que a Constitución xa sabemos que non se toca ademais, si non é precisamente para pagar a débeda, fíxese. Aí puxéronse de acordo os dous partidos máis importantes deste país en unha noite, sei que foi así unha chamada de Merkel e xa o solucionamos, pero rapidiño. Pode máis, eso non se dá solucionado, e mire que hai cousas que eran ben importantes. Bueno, máis alá deso, nos vamos a, por suposto, respaldar, igual que se respaldou a primeira vez que se trouxo aquí a aprobación deste plan económico financieiro. Entendemos que, bueno, o que nos trasladou a Xunta é un tema de criterio técnico de introducir aqueles outros organismos que dependen da Diputación no propio plan económico, polo tanto, nos vamos a estar de acordo. E co que decía a señora vicepresidenta, que conste que eu estou de acordo con unha cousa que dixo antes o voceiro de Democracia Ourensana, porque efectivamente isto xa era injusto de partida. Era injusto cando fixo Montoro. E xa non polo que fixera Montoro con outras cosas, sino polo propio mecanismo en sí. PSOE. Sí. Eu, vamos a ver, se dicía que non era que non me parecía procedente nese aspecto meter o tema da regla de gasto, por certo, que lle agradezco esa labor pedagógica de explicarnos o que é a regla de gasto e as inversións financieramente sostibles, pero creo que aquí todos somos, bueno, parte dos concellos e creo que vimos co deberes feito nese sentido e temos conhecemento suficiente para saber o que é unha regla de gasto e financieramente sostible. Eu dicía yo, porque claro, no punto anterior o que aprobábamos era a conta xeral do ano 2024. No ano 2024 había unhas reglas fiscales e todas as administracións temos uns presupuestos e unhas reglas que sabíamos que tiñamos que cumplir. Entón estábamos aprobando o ano 2024. Estando totalmente de acordo, eu dixen repetidas veces aquí de que as reglas fiscales se hai que modificar e permitirnos aos concellos gastar o que temos e incorporar o remanente, pero estábamos falando da conta do ano 2024, cando había unha regla naquele momento do ano 2024. Ahora estamos falando do plan económico financiero do ano 2025 e seguimos co mesmo. Perfecto. Nos vamos a votar a favor e nos vamos a votar a favor. Vamos a votar a favor. E tamén non hai problema ningún. O noso grupo, eu creo que podemos facer unha labor tamén pedagógica no sentido de que se temos que exonerar o señor Montoro, o exoneramos. Non hai problema ningún. O libramos de culpa toda. O que lle tendrán que dicir é se está de acordo o juez de Tarragona en exonerarlo igual que a nós. Nós exonerámoslo sin problema ningún. O libramos de culpa de toda a regla fiscal que fixo. Por certo, por que o Partido Popular non leva unha iniciativa ao Congreso, sin diputados, ao Congreso, para modificar a regla de gasto? Se me entenda mal, eu expliquei o tema, creo que non expliquei que era a regla de gasto, que eu non sei se alguén entendeu aquí o que eu non expliquei o que era a regla de gasto. Dixen que se incumplía. E a regla de gasto incúmplese coa liquidación do orzamento do ano 2024. Álvaro. No 2025 aínda non sabemos se a vamos a incumplir. Verdad? Claro, pero co plan económico financiero hai que facelo porque incumplimos en 2024. Entendes eso, Álvaro? É que Señora Marta, no le riña a Álvaro, al señor Álvaro, porque estoy convencido de que él sería el primero en derogar la ley de Montoro. Lo que estábamos aquí diciendo, al menos lo que yo intentaba decir, es que en esta democracia no mandamos nosotros, somos unos pringaos. ¿Y qué pasa? Que nosotros, cuando digo nosotros me refiero a todos los concejales, a todos los alcaldes, a todos los diputados de las diputaciones, que tienen que hacer la política día a día y que por culpa de unos cuantos que están mandando, gobernando y teniendo el poder de la nación, pues no solamente no cumplen bien su trabajo, sino que aún encima nos dan muy mala fama. Así que yo ahí, señor Álvaro, yo estoy convencido de que usted es de los nuestros. Muchas gracias. BNG. Sí, non pensei que este punto fora dar para tanto, pero unha vez empezamos así xa co debate político, está ben. Por certo, non foi a peor xornada de anteonte para o Partido Socialista no Estado, que sacou 6 de 7, nin tan mal, solamente lle fallou unha. E eu entendo que o que decía Álvaro, xa que estamos así en plan didáctico, era eso, precisamente, que se sacaban un decreto non lle fora a tumbar o PP, como pasou co tema enerxético, donde estou absolutamente convencido que o Partido Popular estaba moi preto dese decreto enerxético e o tumbou por outros criterios, evidentemente non por criterios de practicidade. Nós votamos en contra, pero é efectivamente porque creíamos que non estaba ben, que algúns puntos sí, pero había cousas como liberar máis o campo para que se poda facer o que queira as grandes empresas enerxéticas ou que nese decreto non se aproveitara nada para poder de algún xeito regular o beneficio para as comunidades cando hai unha explotación eléctrica no seu territorio, pois a verdade é que non nos parecía caído, porque entendemos que era o momento de introducir esa serie de salvedades, sobre todo cando despois se poñen a falar de que aí se van perder 20.000 millóns de euros de inversión. Oiga, pois mire, algo nos tocará aos veciños, como vostede ben decía tamén, non? Si vai haber 20.000 millóns, estou seguro que as grandes empresas enerxéticas non o van facer de partida para beneficiarnos a todos, vanos facer porque ten os intereses. Hoxe lía datos, Iberdrola bate outra vez récord de beneficios, Fenosa tamén bate récord de beneficios, e ademais nós vamos a darlle máis posibilidades para que. Bueno. Moi ben, moitas gracias. Eso é. Sí, moi brevemente. Decretos, sí, realmente nos gobernamos básicamente por decretos, pero decretos hai que convalidalos. Hai que convalidalos, indudablemente. Non vou añadir nada máis ao que acaba de dicir Bernardo do BNG, hai que convalidalos. E aí hai que estar á altura do país. E non se está á altura do país moitas veces. Entón hai que estar á altura do país. Con respecto ao 24-25, é que estamos falando do mismo, pasa que usted lle quere dar unha reviravolta ou unha versión distinta. Vamos a ver. Se no ano 94 había unhas reglas fiscales que tiñamos todos, non?, de execución do presupuesto que tiñamos todos, supoño que de intervención e de execución de presupuestos tiñamos unhas reglas fiscales, indudablemente, que eu tamén as incumplín, Tabodela, cuidado, eh? Eu tamén as incumplín. Pero era consciente que as incumplía. Eu era consciente que as incumplía, eh? Era consciente que as incumplía. Pero ahora non me veña dicir que ustedes non eran conscientes que as incumplían tamén. E no sentido, no, perdona, é que non fai falta que poñer, xa estou explicando a miña versión. Entonces, cando falamos da regla de gasto do ano pasado, indudablemente sabía, ustedes tiñan que saber que incumplían. Eu tamén teño que dicir algo. Primeiro, señora Democracia Orensana, efectivamente é moi fácil o discurso de nos gobernan as empresas, nos gobernan os outros e os gobernan partidos que non fagamos nada, que somos xente que estamos aquí postos por os partidos. Mire, eu creo que hai que ser rigurosos, hai que ser rigurosos e creo que vostedes non son un caso precisamente de rigor nas contas para dar leccións a nadie. E entonces, bueno, creo que hai que ser un poquinho máis realistas e aquí estamos facendo un planteamento serio e riguroso. Aprobanse os orzamentos en tempo, fanse as modificacións por consenso e temos unhas reglas fiscales que nos impoñen efectivamente e que temos que salir. Pero eso de botarlle a culpa ahora ás empresas e tal, aquí estamos falando de administracións e a mí non me goberna ningunha empresa. Favor? Gracias, calquero diría que hai unanimidade. Abstención? Ah, abstención, ah, sí, por as empresas, non? Vale. Vale, moi bien, muchas gracias. Perdón a broma, eh. Vale. Democracia. Muchas gracias, señor presidente. Tal vez yo me expreso mal, eso es probable. Pero también, señor presidente, es probable que usted me comprenda mal. Las dos cosas tampoco son incompatibles y puede que sucedan las dos. Vamos a ver, yo lo que he estado aquí comentando, diciendo, más que nada para hablar un poco, es que la democracia que tenemos es una democracia insuficiente y que los que realmente hacen política todos los días en los pueblos, en las pequeñas ciudades, en las ciudades, no pintan nada y son unos pringaos. Y los que realmente mandan, que probablemente estén en el Congreso de los Diputados, son los que están gobernando y dando y legislando y haciendo las leyes. Y Usted viene y dice: "No, yo es que aquí a mí nadie me impone nada". ¿Cómo que no le imponen nada? Si la señora Marta está ahí, iba a decir, toda acojonada, por si no cumplimos con el techo de gasto y luego a lo mejor nos interviene en la Diputación. Entonces, no diga, es verdad, somos unos pringados. La verdadera democracia tiene que cambiar y los que realmente hacen política todos los días deberían de tener más poder. ¿Quién tiene hoy el día el poder? ¿Las empresas? No, no solo las empresas. Las empresas sí, porque para mí los grandes partidos políticos como el PP, como el PSOE, son empresas y hay políticos que ya se meten en la política para vivir de la política el resto de su vida. Entonces, a mí no me importa que usted me eche en cara lo que yo digo aquí o tal. Lo sabe todo el mundo, porque eso es el pan de cada día. Si usted quiere cambiar la mentalidad de la gente, pues me parece muy bien. Pero la gente tiene sus ideas y hoy en día la política está denostada, mal vista y piensan que todos somos unos corruptos por culpa de unos pocos. Entonces, por favor, intente entender lo que yo quiero decir, que no es para nada lo que usted entiende. Gracias. Moitas gracias. Lóxicamente, antes de continuar, por alusións. Eu creo que o que non podo admitir é que o sistema político, como está dicindo usted, porque este todos o resto dos partidos, salvo o seu, seríamos frutos, seríamos peos, efectivamente non pintamos nada, mandan nada e tal, pero entonces que é o que facemos? Que é o que facemos? Eu négome a que este sistema coas eivas que ten, que as ten, efectivamente, sexa un sistema que tiña perxudicado o avance deste país. E négome a pensar que sistemas populistas, pois, como o que usted defende, populismo, como o que usted defende, porque eu non conozco o seu diario político, máis que catro eslogans, négome a pensar, efectivamente, que son a solución para o país, porque aquí tenemos moitos problemas e tenemos xente dos nosos partidos, de todos os partidos, efectivamente, que incumplen, pero négome a pensar que a alternativa sexa o populismo. Vale, todos os demais estamos a sueldo. Todos os demais vimos a vivir da política. Máis ou menos, te di que todos os partidos vimos a vivir da política e son lo que están. Bueno, eu non vexo que ustedes renunciaran ao seu sueldo. E aquí temos xente con carreira profesional que podemos vivir, vivimos sempre fora da política e podemos seguir vivindo fora da política. Así que cada un que se faga mirar o seu. Pero non me diga que aquí os que estamos aquí somos xente que estamos en partidos, que defendemos privilegios e que vivimos da política e que ustedes son os novos salvadores. Porque non mo creo, a verdad. Pode contestar. En primer lugar, yo no hablé nada de mí ni de mi partido. Estaba diciendo cómo yo veo España y la democracia en España. Y luego, es que se está demostrando aquí. 60.000 concejales con sus respectivos alcaldes, con sus respectivos diputados, quieren desde hace 11 años o más que se cambie una ley. Y la ley no se cambia. Entonces, ¿quién carajo manda aquí? Hombre, por favor. Eu creo que como eu o que teño claro é que a solución ten que ver dunha cuestión máis técnica, que é que os partidos que están gobernando corrijan ese eiva. Non hai ningún problema. Pero eu creo que aí non manda nadie máis de fora. Pode haber algunha disfunción que estou seguro que se vai a corrixir. De acordo? E se vai a corrixir por os partidos tradicionais. Como hoxe é un último pleno así antes do verán, será froito dos calores, dos rigores do temperatura de Ourense, eu tamén acabo de sufrilos, entón vou facer unha pequena intervención que non ten nada que ver con isto, igual que pasou en anteriores puntos da orde do día. E ven a ser porque eu teño así como sospeito que debo ter así un problema de doble personalidade momentáneo. E explico entón. Resulta que acabamos de vivir hai un anaco unha secuencia na que se reprochaban entre o portavoz de Democracia Ourensana e a presidencia bueno, si os valores da política como debían ser, de si eu entendo que efectivamente coincido co presidente en que as organizacións políticas somos esenciais na democracia e que efectivamente eses partidos populistas, a mí non me gusta o término populista, pero bueno, como se denominan así, que non aportan valores nin aportan nada positivo. E digo que debo sufrir algo de doble personalidade porque son concelleiro tamén en Ourense, no Concello de Ourense. E o compañeiro Jorge Pumar, que tamén é concelleiro, recordará unha secuencia hai uns meses nas que se dixo por parte do alcalde de Ourense que había que relaxar e baixar o pistón entre Partido Popular e Democracia Ourensana porque se estaban intentando arreglar os orzamentos, non? E hoxe volvemos vivir así un pequeno momento de certa tensión e subida de pistón. Eu a reflexión que quero facer despois de todas estas voltas é a seguinte. Señor presidente, eu estou de acordo con todo eso, como acabo de decir, da necesidade dos partidos políticos, pero digo que esa doble personalidade que sufrín momentánea no Concello de Ourense non é así, porque o Partido Popular acáballe de aprobar os orzamentos a democracia ourensana no Concello de Ourense, que de algún xeito ven a consolidar unha forma de facer goberno o que acaban de manifestar que están totalmente en contra, e o que fixeron no pleno do pasado día, non sei exactamente xa nin que día, debeu ser o martes ou o luns, pois é consolidar ese xeito de gobernar. Así é un pouco rechamante, por eso non entendín eu moi ben ese pistón subido de novo, non? Con respecto ao que nos trae aquí o tema da Limia, evidentemente votaremos a favor. Quere contestar por alusións e despois contesto eu. Muchas gracias, señor presidente. Pero si somos, a ver, yo no creo que hayamos ni subido ni bajado el pistón. Hablamos aquí, cada uno en su estilo y hasta creo que nos llevamos bien. Yo personalmente no tengo nada malo contra él. Muchas gracias. Moitas gracias. Bueno, a min xa sei que se pretende traer moitísimas veces o... No, pero, perdón, si me permite, porque era unha cousa fora do tema, seguimos co tema ahora mismo, non? Pero quería contestar isto porque foi un tema que non ten nada que ver co punto de orden do día. Van agora ustedes, permítemo, non? Vale. No, para que non se mezclen os debates, despois falemos o que teñamos que facer. Vamos a ver, primeiro, efectivamente, mire, non intentemos, usted forma parte de dúas institucións, ali teñen uns actores e uns intereses, e aquí temos outra e eu non nos mezclo, como pretenden moitas veces intentar mezclalos. Os valores da política que defende o Partido Popular, neste caso eu son o presidente do Partido Popular, ademais, de presidente da Diputación, e creo que están claros e nítidos. Eu distingo, efectivamente, nas intervencións diferentes cuestións. Aquí, o outro día, nós falamos con Democracia Ourensana como falamos con vostedes. E como falamos co Partido Socialista, falamos con todo o mundo. No caso de Ourense hai que falar máis que con Democracia Ourensana porque foi o partido que ostenta o goberno e o partido máis votado por os ciudadanos. E nós temos un profundo respeto á vontade dos ciudadanos. A nos importanos bastante o que votan os ciudadanos. Parece que a vostedes en algún outro punto non lle importa. Por exemplo, ustedes cando din que nós non podemos formar parte dun goberno nunca con vostedes, porque somos prácticamente uns apestados democráticos, é dicir, ustedes só non queren os nosos votos, se fai falta para o Concello de Ourense, pero desde logo para nada, querían a nosa colaboración nun goberno. Entonces, a opción que se planteou o outro día era con Lucita Queiroz, nun outro día, hai meses, levábamos explicando, levamos repetindo ao partido, a Democracia Ourensana, o partido do goberno, que trouxeran os orzamentos. E por fin trouxen os orzamentos hai meses. E durante eses meses nos fixemos as alegacións, fixeron, por certo, alegacións en clave de ciudad, exclusivamente en clave de ciudad. Se fixeron alegacións a servicios sociales, a perímetro rural, a medio ambiente, un montón de alegacións, como fixo, por certo, o Partido Socialista, que tamén fixo outras alegacións, incluso de menor cuantía. Sí, mellor. Entón, agora xa non interveño despois, porque o tema que No, isto hai que un pleno No, pero que moi brevemente. non hai tampouco unhas, bueno, en fin, estamos nun momento que podemos darnos algunhas. É mellor, é un bo sano debate que nos Sano. escoiten cada un a xente o que temos. Aquí non hai limitacións. Coincido plenamente. A ver, non pretendo con isto reabrir ningún debate sobre os orzamentos do Concello de Ourense, pero un par de puntualizacións. Primeiro, nós non estamos de acordo co Partido Popular, pero por cuestións ideolóxicas e de principios do que é mellor para a cidadanía, non por ser apestados, nós nunca chamamos ao Partido Popular apestados, eh? Simplemente que non coincidimos. Xa, bueno, pero quero dicir, non é esa a cuestión, é porque non coincidimos, estamos nas antípodas políticamente, non. Segundo, o de hoxe serviu para unha cuestión importante. Caeuse por terra eso de que somos os do non. Porque vostede mesmo acaba de decir que tanto aquí como no Concello de Ourense, efectivamente, o Bloque Nacionalista Galego, por responsabilidade tamén con esa cidadanía, Pois aprobamos modificacións de crédito, como aconteceu neste último pleno, para que esas cousas de interese saian. Por tanto, non somos os do non, nos tamén traballamos en positivo. E terceiro, para rematar, efectivamente, pero dos orzamentos, igual que dixemos aquí, o Bloque Nacionalista Galego nos orzamentos da Diputación e nos orzamentos do Concello votamos en contra porque temos un modelo totalmente distinto. E teño que discrepar unha cousa. Vostedes dirán que as aportacións que fixo o Partido Popular a eses orzamentos do Concello de Ourense son moi importantes e eu o que lles digo é que eso non valeu absolutamente para nada. O único que valeu é para consolidar unha forma de xestión nefasta no Concello de Ourense. Para eso sí que serviu, ou por lo menos eso é a consideración nosa. Pero como estamos na Deputación Provincial de Ourense, xa digo, con respecto ao punto que nos leva, votaremos a favor e nada máis. Moi ben. Rafael Román Martínez, quere contestar por alusións? Con isto terminamos, eh? Este inciso. Como? No, que digo que terminamos este paréntesis que fixemos. Depois sigo o debate normal. No, perdón, nada, non, que falta o PSOE, falta todo o mundo, no. Pero vamos a terminar esta regueifa que temos aquí. Lo explicó muy bien el señor presidente. Señor Puga, usted tiene sus ideas, usted tiene su forma de entender la política, cada partido tiene la suya y, al contrario que mucha gente, yo siempre he pensado que nosotros, gracias a Dios, estamos gobernando en Orense primero porque somos la fuerza más votada, porque somos la fuerza más votada y también gracias a vosotros, los del bloque, no a los del PP. Así que cada uno tiene sus ideas y ya ves, cada uno está en las antípodas. Muchas gracias. Bueno, eu simplemente, cando falo de apestados democráticos, evidentemente, falo de que dese declaración de principios que o Partido Popular nunca fai respecto de vostedes, que vostedes fan respecto de nós. Que é que con nós a ningún sitio. Ese é o que digo. Eu non teño ningún... Vostedes din que con nós a ningún sitio. É dicir, que, por exemplo, a súa religión implídelle aprobar os presupuestos da Diputación. A súa religión democrática. Buscar alternativa. No, de cabeza é imposible que nos aproben tal. A min non me impide en determinados lugares negociar e poder chegar a acordos. Eu nunca diría: "Eu co bloque non chego a ningún tipo de acordo". Esa é a diferencia entre ustedes e nós. Esa é a diferencia entre ustedes e nós. Que ustedes din co PP en Ourense que nos di os sete votos e logo que nos siga apoiando e se acabou. E eu negome a eso. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a moción neste caso, o punto 11, moción do Grupo Popular para reclamar ao Goberno de España deduccións fiscais especiais para as persoas residentes en municipios de menos de 5.000 habitantes. Ten a palabra Patricia Torres. Grazas, presidente. Toma a palabra para defender esta moción que presentamos dende o Grupo Provincial Popular co único obxectivo de reclamar para a provincia de Ourense un trato xusto e equitativo no ámbito fiscal, especialmente para os veciños e veciñas que viven nos concellos de menos de 5.000 habitantes. O porqué da moción: a realidade é clara. Ourense leva décadas sufrindo un proceso severo de despoboamento, máis do 80% dos nosos concellos teñen menos de 5.000 habitantes. Temos unha poboación envellecida, con idade media de 51,3 anos, e unha perda de máis de 136.000 habitantes dende o ano 71. Só o 15,4% da poboación ten menos de 20 anos, mentres que o 26% supera os 65. Por outra banda, non imos aceptar as súas enmendas. E saben por qué? Respetamos todas as posturas, pero non podemos aceptar emendas que desvirtúan ou anulan o fondo da nosa moción. A emenda do BNG é unha emenda de sustitución que elimina toda a nosa proposta concreta. Fala dunha lei fiscal galega que hoxe non é viable. Galicia non ten réxime foral, non pode lexislar sobre o IRPF estatal. O que propoñen é un brindo ao sol. Mentres vostedes, señores do BNG, fan políticas de titulares, nós propoñemos medidas aplicables mañá mismo. En esta emenda non só ignoran a realidade legal e competencial, senón que renuncian á oportunidade de darlle unha resposta inmediata ás persoas que viven no rural. Rexeitan unha solución efectiva só por vir do Estado e iso é poñer a ideoloxía por riba das necesidades da xente. Esta moción la iba a defender mi compañero, incluso amigo, Antonio Fernández, y como no ha podido venir por problemas, que el mayor problema que tenemos hoy en día en España es legislar, legislar bien. Vosotros, los que estáis al pie del cañón, sabéis cuáles son los verdaderos problemas de las personas. Entonces, aunque voy a hacer un poco de demagogia, en vez de legislar y hacer leyes que ayuden a que todo funcione mejor, pues se llevan una de: a partir de ahora el Congreso de los Diputados solo se puede llamar Congreso. No, oye, Es una exageración, pero es que es así. Siempre me ha parecido de mala educación las enmiendas de sustitución, porque para eso se hace otra moción y ya está. Y sigo. Lo que se pide es claro: igualdad fiscal para Ourense respecto a otras zonas despobladas de España. Nada más y muchas gracias. BNG. Bueno, pois a ver, de entrada, a min gustaríame casi facer preguntas, porque ao mellor estou enganado. Pero a verdade é que da lectura da moción, por iso fixemos unha emenda de substitución, porque a verdade é que quedei desconcertado por varias cuestións. Primeiro, fan mención a que en tres provincias, Soria, Teruel e Cuenca, se practican retencións no IRPF, ou perdón, deduccións dun 20% no IRPF. Eu, da información que recollín, non é así. Primeiro, Soria é da Comunidade Autónoma de Castela León, e o que si se practica en Castela León son deduccións por compra de vivenda, por libros e demais, similares ás que fai en Galicia. Teruel, que é da Comunidade Autónoma de Aragón, sí que existe unha lei autonómica, unha lei propia, a 13/2023, que tamén establece deduccións en IRPF, en vivenda e libros, pero é propia. Entende que unha reducción xeral no IRPF quizáis non sexa o máis xusto. Eu vou poñer un par de exemplos. Acaba de comprar unha casa nun concello escasamente poboado de Ourense un cantante famoso con enormes recursos económicos. Imaginémonos que se lle dá por censarse aí, e que pasa? Practicamos xa no IRPF unha deducción do 20%. Ou todas aquelas persoas que viven en Avión, que son de Avión, pero que viven fora, que ahora se podan censar aquí e que teñen enormes recursos económicos xerados en outros puntos do planeta, e que lle facemos unha deducción tamén do 20%. PSOE. Bos días a todos e a todas. Bueno, eu empezaría dicindo que, Patricia, coincido plenamente contigo na situación, na descripción da situación que acabas de facer da nosa provincia. En termos de pérdida de población, de envexecemento, de saldo vexetativo, todo isto nos sitúa no último posto do ranking do Estado e da nosa autonomía en cuanto a termos socioeconómicos. Si a todo isto sumamos, porque ainda hai datos peores, si a todo isto sumamos que máis do 50% da población da provincia é pensionista, que o importe medio das pensións en Ourense é 400 euros inferior á media do Estado. Repito, 400 euros inferior á media do Estado. 920 euros en Ourense frente a 1311 no resto de España. Que a respecto dos que teñen a fortuna de traballar nesta provincia, que non é todo o mundo, temos uns datos bastante reguleiros neste sentido tamén, o salario bruto medio en Ourense é de 20.355 euros. É inferior en 8.000 euros o salario medio de España, segundo o Instituto Nacional de Estadística, e é 5.200 euros inferior á media dos salarios en Galicia, o que fai que a nosa provincia se sitúe no furgón de cola de todos os parámetros socioeconómicos. Eu creo que a pregunta que temos que facernos é moi evidente tamén, como decía antes Puga: Que responsabilidade teñen os que nos levan gobernando nesta provincia desde tempos inmemoriales? E que vostedes nos dan estos datos e parece que viñeron aquí, que acaban de chegar, que están de vacacións, non sei, que viñeron como Jacome a darse un baño nas termas, ou a probar os viños da denominación de origen de Monterrey por tirar por a miña casa, ou non sei, a probar o pulpo a Carballiño, pero que vostedes son as persoas que nos levan gobernando prácticamente desde tempos inmemoriales. Algunha responsabilidade terán que ter como grupo político precisamente nesta situación pésima que se vive na nosa provincia. Entre as competencias normativas da nosa comunidade autónoma, no que atinxe a impostos cedidos como o IRPF, o sea, é unha competencia autonómica, non estatal neste sentido. En todo caso, o normal por coherencia, xa que están pedindo que non se traigan a esta Diputación mocións que corresponden a outros organismos, sería que sexan os deputados do PP no Congreso quenes rexistren unha proposición de lei para modificar a lei do IRPF, e non que veña usted aquí instando este tipo de cuestións, porque sí que non é competencia desta Diputación, xa que sempre están recalcando o mesmo. Segundo turno de intervencións para o Partido Popular neste caso. Bueno, gracias de novo, presidente. Bueno, gracias a Democracia Ourensana por apoiar esta moción. Eu, a verdad que me sorprende que vos presentades ambos emendas e ni siquiera fostes capaz de chamarme para dicirme: "Mira, vamos a intentar negociar, vamos a buscar un punto de acordo para que isto vá adiante porque isto é bo para a nosa provincia". Entón, aí tamén se denota o interés que tiñades, presentades unha moción, unha emenda, e aí a deixamos, non? Entón, o normal é que me chamarades, como nós facemos. De feito, na moción anterior falamos na Xunta de Voceiros. E por parte da persoa que defendeu a moción houbo unha comunicación co voceiro do BNG para chegar ao punto de acordo. Normal é que cando queiramos que as cousas vayan pa diante e teñamos vontade é que nos falemos para ver como se poden artellar e botar as cousas pa diante. Esa é a realidade. Bueno, a verdade é que eu sinto escoitar as vosas intervencións, bueno, quédame claro que algunhas forzas políticas aquí presentes non están dispostas a defender con valentía os veciños. Interésalle máis defender a outros e desviar, como sempre, a atención, que é o que se ven facendo constantemente pleno tras pleno, non? Ademais é que isto sí que está aplicando en outras provincias, non o encontran, bueno, pois tenémolo que buscar, pero sí que o topei eu e ademais isto falámolo e falouse coa Xunta. A Xunta de Galicia efectivamente xa está aplicando esas bonificacións que vostede dice que se aplican en outras comunidades no IRPF no tramo autonómico. Cando facemos a declaración, pois se tes fillos deduces, se fas inversións na vivenda a efectos de eficiencia energética deduces, se fas inversións en aldeas modelo, pois deduces, se fas inversións en centros históricos, deduces, é dicir, onde eles teñen competencia sí que o aplican, ademais de outras bonificacións como en doazóns e demais que tamén se están aplicando. Eso igual non o descoñece ou non lle interesa coñecelo. Moitas gracias. Segundo turno, Democracia. Muchas gracias. Yo veo muy bien esta moción. No sé si va a ser factible todo lo que pide, pero en caso de que el gobierno no nos conceda la rebaja del IRPF, probablemente dentro de poco gobierne el PP y es una moción que ya podemos guardar en nuestro cajón, traerla aquí y ellos se encargarán de decirle a su gobierno en el gobierno central que lleven esto a la práctica. Porque, como bien dijo Patricia, los del PSOE da la sensación de que no la aceptan porque no les hacen ningún caso, porque ellos no son más que los peones. Que es triste decirlo, porque a mí lo que me gustaría es que los que gobernaran este país fueran las personas encargadas de dirigir los concellos, de dirigir las diputaciones, de estar en donde están los verdaderos problemas de las personas. Pero no es así. Y con respecto al señor Puga, lo que dice Patricia también le tengo que dar la razón. El problema que tenéis vosotros en vuestro partido es que preferís nada a algo. Y mientras que los demás partidos sí que nos gusta decir: "Oye, que no es lo que yo quisiera, sí, pero es algo". Y yo creo que todo el mundo prefiere algo a nada. Y con respecto a hacer que Julio Iglesias se compre la casa del señor Cabezas, que yo creo que se habrá, ¿cuánto habrá pagado? 4 millones y pico. Bueno, pues yo creo que es muy bueno. Y no se va a hacer y legislar para que estas personas multimillonarias tengan que... A estos no se les rebaje. Mira, muchas veces cuesta más el controlar que esto sucede, es decir, no, a estas personas en avión, a este, cuesta más toda la burocracia y el papeleo que hay que hacer y el dinero que se gasta, que, bueno, ¿tú te crees que a Julio Iglesias le importa un bledo que nosotros le rebajemos el IRPF? Nada. Ahora, lo que sí que me gustaría saber, y yo sé que tú tienes información privilegiada de que Julio Iglesias compró la casa de Manuel Cabezas porque tiene la intención de ir de número uno en el PP para las próximas municipales. ¿Qué sabes de eso? Non podo resistir. Xa temos candidato, non fai falta que veña Julio Iglesias. Non temos candidato, temos alcalde. Bueno, vamos co seguinte punto do orden do día, a seguinte moción. Neste caso é a 12.12, moción do Grupo Socialista de colaboración cos clubes deportivos para a implantación da efectiva de protocolos de protección de nenos e nenas e adolescentes fronte á violencia no deporte. Ten a palabra a Álvaro, portavoz. Sí, bo día outra vez. Tenemos unha moción moi sincera, pero, bueno, creo que a caída nos tempos que estamos é que debíamos tratar bueno, con esa amabilidade que nos intentamos traer esta moción aquí hoxe. A loita contra a violencia na infancia é un imperativo de dereitos humanos. Isto subliña o preámbulo da Lei de Protección de Nenos e Nenas e Adolescentes fronte á violencia. A aprobación desta Lei Orgánica 8/21 de 4 de xuño implicou un avance significativo na defensa dos seus dereitos nunha entorna segura e saudable en todos os ámbitos da súa vida, incluindo o educativo, o deportivo, as actividades de ocio e lecer e o familiar. Esta normativa establece no seu artículo 8.1 que as administracións públicas promoverán a colaboración público-privada co fin de facilitar a prevención, detección precoz. e intervención nas situacións de violencia sobre a infancia e a adolescencia. Con todo, a posta en marcha do bendito protocolo revela importantes eivas que comprometen a súa efectividade na protección dos menores. Turno dos grupos, primeiro Democracia Ourensana. Muchas gracias, señor presidente. No, bienvenida este tipo de mociones, a mí me genera cierto malestar. Y te voy a decir por qué. Primero porque, no sé si vosotros, pero yo he tenido que leerme el protocolo de protección dos nenos, nenas e adolescentes fronte á violencia no deporte. Me ha costado leerlo, exacto, me ha costado leerlo y, lo que es peor aún, me ha costado entenderlo. Me parece demasiado complejo, demasiado complicado, fuera de la realidad en la que vivimos y lo cual, y perdonad, me da la sensación de que, iba a decir los políticos, pero es que es así, ciertos políticos y los que se dedican a hacer estas cosas viven en una realidad paralela a la de la gente común. Yo lo siento, es lo que yo opino. Ya lo dije una vez aquí, si queréis puedo ser un poco más hipócrita. Pero ya que la has leído, sí que me gustaría que en vuestra moción pone: "Con todo, a posta en marcha do devandito protocolo revela importantes eivas". Dime alguna. "E que comprometen a súa efectividade na protección dos menores". Dime que eivas has visto. Luego, "doutra banda, a Administración autonómica non ten proporcionado axuda suficiente aos clubs para a implantación efectiva do protocolo". Pues bueno, pues ya sabemos dónde tenemos que ir a protestar. Que vosotros tenéis a gente en la Xunta de Galicia. Porque yo creo que esto, personalmente, no es competencia de la Diputación y la Diputación ya tiene suficientes problemas, suficientes competencias para meterse en fregados de este estilo. Que conste, ¿que es un problema? Claro que es un problema, pero es que hay un mogollón de problemas. Yo lo que vengo aquí a defender siempre es que la Diputación consiga arreglar algo de sus propias competencias, porque al contrario de lo que dijo Bernardo en otra moción, que dijo: "A ver, le vamos a pedir estas competencias al gobierno central". Yo no quiero competencias, porque el problema es que no te van a dar dinero. Eso ya lo hemos aprendido. Cada competencia que nos dan, no nos dan no solo dinero, sino que nos cuesta más. No, dijiste es que lo de Hacienda, que querías las cosas. A ver, es una broma, ¿sabes? Pero es que es verdad, cada vez que pedimos una competencia nos va a costar dinero. Bueno, y ya terminando, a violencia no deporte contra o menor sigue unha realidade preocupante que requiere unha resposta coordinada e efectiva en todas as administraciones. En todas as administraciones no, en la administración que tiene esa competencia. Pero bueno, es mi forma de entenderlo. Coincido con Rafa tamén, e que non sei si teño dúbidas si a Diputación pode asumir esta competencia. Aínda así, para ir adiantando, o noso voto vai a ser favorable. Eu vexo, de verdad, cousas que, dixen no outro día na comisión, cousas que me dan verdadeira vergoña, como os pais que insultan non só a árbitros, a compañeiros ou do mismo equipo dos seus fillos ou do equipo contrario. Entrenadores que a toda costa queren ganar. Un neno, unha nena que practica deporte en edade escolar está para divertirse. Si non se divirte, algo estamos facendo mal. E iso témolo que remediar. Porque o que facemos é que o neno e a nena, díxeno antes, abandone o deporte. E a súa vida vai a quedar marcada para sempre. Participamos no xogo sucio, animamos incluso aos nosos cativos a que participen no xogo. A ver, isto non o entendan como algo xeral, pero pasa. E con que pase unha sola vez é suficiente. Antes Rafa, creo que no, o propio Álvaro, facía alusión á formación de entrenadores e entrenadoras. Eu lembro, e seguramente de coñecemento de todos os que estamos aquí, ahora que estamos ademais cos campeonatos de natación, unha entrenadora de natación sincronizada que estuvo en entredito por aqueles métodos que usaba que rayaban a violencia. Esa entrenadora saiu despedida da Federación Española de Natación, ahora está noutro estado impartindo a súa formación. Bueno, pois esa raya entre a violencia e a aprendizaxe, a formación dun entrenador, nunca se debe de pasar. Pois moitas gracias. Segundo turno de palabra para Álvaro Vila. Sí, perfecto. Bueno, pues agradezco, digamos, que compartamos a visión global Partido Popular e Partido Socialista e tamén con matices, pero do Bloque Nacionalista Galego. Cando falaba Rafa, cando falaba de competencias, en ningún momento na nosa moción abre a mente, digamos, para entender o que che digo, non pedíamos, digamos, que competencias absolutamente ningunha da Diputación de Ourense, pero sí, da mesma forma que hai un protocolo, como tú ben dicías, 47 páxinas, que o que fai o primeiro, o responsable do club deportivo de turno, o que fai é cubrir os datos, firmalo e mandarlo. Claro, non sei, o que queremos ir ao fondo da cuestión. Como ben dicía César, é dicir, a formación dese tutor, dese formador de deporte, dese educador de deporte, que neste momento non están. Os clubes deportivos non teñen eses medios, non teñen esa formación dese responsable moi repetitivo, pero dese formador que ten que velar porque se leven a cabo estes protocolos. E se é verdad que é, digamos, un pouco farragoso porque é o protocolo, pero simplemente os clubs o que fan é cumplir para poder achegar esas axudas que concurren na Diputación, na Xunta de Galicia. E iso que mesmo que lle pedimos á Diputación, un pouco, digamos, que nas axudas de concurrencia competitiva ou directamente que se fan aos distintos clubes deportivos da provincia, que tamén simplemente, digamos, un protocolo, pero non só eso, sino que se axude aos clubs tanto en formación como económicamente para implementar ese protocolo e facer realmente un efectivo esa formación deses educadores que temos que ter no deporte base para os nosos nenos e nenas. Moitas gracias. Segundo turno, democracia. Pues me parece muy bien, señor Álvaro. Quiero ir usted al fondo de la cuestión. Mire, desde mi punto de vista, el fondo de la cuestión es: hay que diferenciar entre la educación y la formación. Y como bien decía María, la educación se debe de realizar, desde mi punto de vista, en las familias, en los padres, las madres, la familia, porque no sé si sabe, o saben ustedes, que los niños tienen un sistema muy fácil de aprendizaje y es viendo. Es imposible enseñarle a un niño que no fume, que no beba, que no tenga determinadas inclinaciones si ve todo lo contrario en su familia. La educación tiene que venir de casa. Se lo digo como profesor, que he sido durante muchos años, que es eso. Nuestra cuestión es formarlos y que al mismo tiempo aprendan a socializar. Pero la educación está en las casas. Pero no, no se preocupen, yo voy a votar que sí, nosotros vamos a votar que sí a esta moción, aunque no esté de acuerdo de todo, porque creo que no es competencia de la Diputación. ¿Quieren más competencias? Pues hala, se las tiramos allí. Me gustó lo que dijo María con respecto al deporte, porque, lo siento, María, pero el deporte es cruel y despiadado. Y le voy a decir por qué. Porque el deporte creo que apareció más como una representación de las antiguas guerras. Y el deporte profesional es hasta perjudicial para la salud. Lo que pasa es que para lo que usted ve un mundo ideal, ojalá fuera así, pero el mundo real es cruel. Y entonces no vamos a cambiar la escala de valores que existen en este mundo. Y le voy a poner un ejemplo que yo siempre utilicé en plan broma, que es el lema del mayor negocio deportivo del mundo, que son las Olimpiadas. El lema es: "Lo importante no es ganar, lo importante es participar". Y digo yo: "Cojones, si siempre le dais las medallas al que gana, pues empezad a cambiar". Porque aquí lo único que se valora es el que gana y todos los demás quedan fastidiados. Cambiamos nuestra forma de nuestros valores. No, no los vamos a cambiar. La vida es así, cruel y despiadada. Muchas gracias. Bo día a todos e a todas. Vamos a dar comezo a esta sesión extraordinaria do Pleno da Deputación. Non é habitual que a Deputación celebre plenos no mes de agosto, pero neste caso, pois, unha cuestión inicialmente administrativa que é o obxecto do orden do día que logo diremos, daba lugar a que convocáramos o pleno para seguir avanzando en cousas que lle interesan aos concellos e logo se completou obviamente con dúas cuestións pois moi importantes. Unha nelas é Da situación que estamos a vivir na provincia por a mor da vaga de lumes, pois acordamos incluir este debate no último punto do orden do día. Empezamos logo por ca intervención da portavoz do Grupo Popular, Patricia Torres. Estamos ante un problema de orde pública. O 75% dos lumes son provocados. Por iso debemos dicilo con rotundidade. Tolerancia cero cos incendiarios. Todo o peso da lei contra quen pon en risco as vidas, a casa e o monte, as casas e o monte. E tamén pido responsabilidade política. Este debate sería moito máis constructivo cando remate a campaña de lumes, con todos os datos e informes técnicos, porque a mellor política contra os incendios é previr todo o ano. Quero rematar como comecei. O monte non arde, o monte quéimano. Esta é a realidade. Ourense non pode permitirse máis divisións. Este pleno debe enviar unha mensaxe clara. Ourense está unida fronte ao lume. Unida pola vida, polas casas, polos nosos montes e polo futuro desta provincia. E é a nosa responsabilidade, neste caso, e tamén o noso compromiso. De momento, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Seguimos co segundo grupo, neste caso o Partido Socialista. Que non nos podíamos permitir o luxo de que os diputados provinciales que representamos a toda a provincia non tuveramos unhas palabras de debate sobre a vaga de lumes tan terrible que está sufrindo esta provincia. E por eso o solicitamos, creo que simplemente solicitábamos un debate para transmitir aos veciños o que pensamos cada un de nós. E se pensamos, porque queremos circunscribir, digamos, a provincia de Ourense, porque o 55% dos incendios galegos se dan na provincia de Ourense. De feito, 22 das 26 parroquias de alta actividade incendiaria están en territorio da provincia de Ourense. E esta concentración xeográfica non responde a casualidades climáticas nin a pirómanos. Eu digo eu, nin a pirómanos. Tamén, pero nin a pirómanos, senón a factores estruturais específicos que requiren solucións adaptadas ás singularidades territoriais. Singularidades territoriais ourensanas, superando os enfoques homoxéneos que hasta agora demostraron a súa ineficacia para abordar un problema de tal magnitud e especificidade. E desde o punto de vista da provincia é como temos que afrontar este debate. Porque sí temos competencias, porque a Lei 5/2007 de Emerxencia de Galicia recoñece que as diputacións un papel activo na organización e financiamento dos servizos de emerxencias, especialmente a través dos consorcios provinciales para a prestación do servicio contra incendios e salvamento. A dependencia excesiva de extinción fronte á prevención e perpetúa un modelo reactivo que consume recursos masivos sin incidir nas causas, mantendo un ratio desequilibrado 3-1 que contrarí as recomendacións científicas e as boas prácticas internacionales. O desequilibrio territorial que concentra o 55% dos incendios galegos en Ourense mantense sin que as políticas se adapten ás especificidades, cando enfoques homoxéneos que ignoran as singularidades territoriais que requieren solucións específicas desde a provincia de Ourense. Que isto requiere un enfoque específico na recuperación que vaya máis alá de simples restauración e se converta nunha oportunidade de transformación territorial que combinen a restauración ecolóxica coa prevención de futuros incendios. A ciencia da restauración post-incendio demostra que as perturbacións naturais poden ser oportunidades para mellorar a biodiversidade, onde se combinan talas. Deixamos intervenir cada un pode despois falar o que se estime. No, oye, no. Después te doy una masterclass así al bajar y hablamos, tú y yo, no, y tomamos no. café si a quieres. ver, tranquilidad, tranquilidad. A ver si tengo que aguantarte yo aquí ahora. Tranquilidad, venga, tranquilidad, venga. No faltaría. Señor diputado, por favor, deixe de intervenir o interveniente, vale? Veña, continúe. Mentras que Finlandia, que tiña unha problemática parecida á nosa, evolucionou hacia un modelo de silvicultura activa onde se combinaban talas, regeneración e mosaicos paisaxísticos, Galicia sigue atrapada nunha espiral de repoblacións homoxéneas, abandono rural e políticas cortoplacistas. O noso grupo dá por sentado que a Xunta de Galicia non vai a facer aquilo que non fixo nos últimos 15 anos. De pactar cambios necesitamos entre 15 e 20 anos, ordenar especies, repensar a propiedade, dar incentivos para que a xente manteña e, durante o verán, a chegarse a apagar os lumes. E isto tamén creando un centro de formación provincial para formar esa xente que vai a tallar os lumes. E tamén, señor presidente, nós fixemos o noso traballo e temos unha proposta de 50 medidas para a provincia de Ourense. Veciños e veciñas fixeron todo o posible, pero tamén estou convencido que todo o posible non foi suficiente para cometer esta vaga de lumes. E é iso o que temos que pensar, que todo o posible non é suficiente. Moitas gracias. Democracia. Muchas gracias. Voy a empezar con agradecimientos y lo voy a leer para no olvidarme de nadie. Queremos agradecer sobre todo a los heridos, a los brigadistas heridos, a los militares que ayer creo que tuvieron un accidente. También queremos agradecer a los bomberos finlandeses, a los bomberos estonios y a los bomberos franceses y a los bomberos rumanos que vinieron a echar una mano. También queremos agradecer al Servicio de Prevención y Defensa de la Xunta, a los bomberos y a los GES, que son el Grupo de Emerxencia Supramunicipal, a las brigadas municipales, a la UME, la Unidad Militar de Emergencias, y al BRIF, las Brigadas de Refuerzo de Incendios Forestales. A los militares de la BRILAT, la Brigada Ligera Aerotransportada, y a la BRIPAC, la Brigada de Paracaidistas. A los medios aéreos, que no sé si saben, pero es el tipo de vuelo más arriesgado que hay, incluso que los cazas de guerra. Se están continuamente jugando la vida en cada aterrizaje, amerizaje en estos casos. Y, por supuesto, a todos los voluntarios y voluntarias que se sacrificaron por todos nosotros y han estado apagando el fuego, que es lo más importante en estos momentos. Mucho más, cualquiera que haya apagado un pequeño lume ha hecho más que todo lo que vamos a hacer nosotros soltando aquí rollos. Y esto lo digo porque me siento en la obligación de hablar, pero yo no quería hablar, yo ya no quería este debate. Este iba a ser un pleno irrelevante, aprobar unas cuestiones técnicas y nada más, pero tanto el PSOE como el Bloque exigieron que se hiciera el debate. ¿Y por qué no queremos el debate? Pues porque hay un tiempo para cada cosa, como decía Mr. Change, un tiempo para cada cosa. Y ahora estamos en el tiempo de estar todos unidos, echando una mano, apoyando, intentando que se acabe este infierno cuanto antes y ayudar. Y siempre hacemos lo mismo, hacemos el ridículo. Yo aquí hablando, porque me obligan, me siento ridículo, ridículo. Y tenía un montón de cosas que iba a decir, pero lo que he visto aquí, que el mayor fallo que tenemos es el olvido. Porque ahora no es el momento, ahora es el momento de ayudar. Y las responsabilidades dentro de un mes, de 2 meses o de lo que sea. Y luego, durante todo el año, hacer lo que tiene que hacer la Diputación y no traer unas mociones que no valen para nada. El olvido. Entonces, no olvidemos, porque dentro de poco esto ya no se va a hablar más de ello y no va a pasar absolutamente nada. Tenemos un problema en esta sociedad. Esta sociedad valora la rapidez y la mentira. La rapidez porque todos enseguida ya todos sabemos de todo, todos juzgamos todo, ya está juzgado, este es el bueno, este es el malo. Y la mentira corre 10.000 veces más rápido que la verdad. Pero esto tiene un coste, señores. El coste de la sensatez y del olvido. Deberíamos de reflexionar. Y si realmente queremos hablar del fuego, lo teníamos muy fácil. Hacemos un comunicado conjunto, apoyando todo y echando una mano y lo que fuera, y ya está. Y no estamos aquí perdiendo el tiempo y yo lo siento, pero me siento hacer el gilipollas. Ya no quería hablar. ¿Y saben por qué? Porque me tengo miedo. Porque yo no tenía por qué hablar y no quiero decir cosas que no quiero decir. Bueno, gracias. Bueno, pois moi ben, vamos ao segundo turno de intervencións por o mismo orden e empezamos logo por o Grupo Popular. E igual que hai mans que prenden lume nos montes, nos nosos montes, tamén hai gobernos que miran pro outro lado cando Ourense arde. É indignante que o presidente do goberno, Pedro Sánchez, non interrumpese as súas vacacións mentres a provincia sufría a vaga de incendios máis grave da súa historia e outras do territorio español. Só apareceu un domingo días despois para reunirse con técnicos e evitar pisar a rúa, seguramente por medo a escoitar o que lle tiña que dicir a xente. Isto non é un presidente á altura dunha emerxencia. E non esquezamos o debate sobre o nivel 3. A Xunta non o pediu porque iso significaba perder a dirección do operativo e entregala a un goberno central sen experiencia real en incendios e, sobre todo, sen ganas. O que Galicia perdiu foron máis medios, non perder o mando. A máis burla, o ministro Marlasca atreveuse a decir que os incendios estaban ben atendidos. Dígalle vostede iso a un veciño de Monterrei, de Cualedro ou de Vilamartín. Iso é unha falta de respeto intolerable. E quero lembrar tamén algo que non pode pasar desapercibido. En 2006, cando Galicia ardeu, quen gobernaba a Xunta era o bipartito formado polo PSOE e o BNG. E as competencias en medio rural estaban no BNG, con Suárez Canal ao fronte. Daquela, con arredor de 85.000 hectáreas queimadas en toda Galicia, o Estado, daquela Zapatero como presidente, si mobilizou brigadas internacionais, o exército e avións de outros países. Hoxe, con máis de 100.000 hectáreas queimadas só en Ourense, o goberno central do PSOE estivo desaparecido e limitouse a discursos e fotos. E non esquezamos outra cousa, foi durante aquel bipartito cando se puxeron en marcha sistemas como de Seaga, que o que realmente pretendían era privatizar o servicio de extinción. Que paradoxos, que presumen de defender sempre o público foron os primeiros en abrir a porta á privatización dun servicio esencial. Os que nos acusan a nós de privatizar, en realidade foron eles quen empezaron ese camiño. Este pleno extraordinario non é iso. Este pleno é unha estratexia política da oposición, falar por non estar calados, buscar titulares en plena emerxencia. E insisto, iso non apaga lumes nin axuda a xente. Aquí usades o amarillismo sensacionalista con frases de abandono e situacións que non podemos probar, falar por falar, e por en dúbida a profesionalidade dos técnicos e dos medios. Hai que ser máis serios e responsables. E recordo yo, BNG, que vostedes no Parlamento votaron en contra da Lei de Recuperación da Terra. Remato. O turno neste caso para o PSOE. Que pena, señor presidente, que pena. Que pena que unha vez máis que a oposición tende a mau con medidas constructivas, evitando o confrontación. O Partido Popular poñe encima da mesa unha e outra vez a confrontación. A confrontación. Hasta o día 14 de agosto. Todo era colaboración, todo eran medios suficientes e todo chegaba. Ven o día 15 o señor Alberto Núñez Feijóo a tocar arrebato e todo muda dun día para outro. Todo muda esa mesma noite por dúas consellerías distintas se empeza a pedir medios habidos e por haber, medios que non sabían ni siquiera que facer con eles. Que pena que o Partido Popular de Ourense se preste a isto, cuando a oposición, e falo por Partido Socialista, pero creo que tamén pode falar por o Bloque, en todo momento tendimos a mao para facer un debate constructivo e as nosas primeiras intervencións foron nese sentido. Que pena, eu non sei se a súa intervención ten o visto bueno do presidente ou non, pero que pena de intervención esta segunda intervención. Nós non viñamos con números. Como ve, teño a mesa chea de números e de pantallazos para todos os lados. Por todos lados. Entende? Para todos os lados. E lle podo sacar, pero que desde medios, pero que non queríamos ese debate. Non queríamos ese debate. O DOGA convoca 327 vacantes para bomberos forestales. 327 vacantes para bomberos forestales, conductores e xefe de brigada, porque estuveron bombas, motobombas paradas por non ter choferes, porque os cuadrantes de 12 horas tiña que haber dous choferes e moitos deles estaban parados porque non tiñan choferes. Como a Limia e outras zonas da provincia de Ourense. 42 concellos da provincia, 42 concellos da provincia ardendo, ardendo. E chegou Feijóo. Vostedes me dicen que estuveron en primeira línea do lume. Eu non o iba a utilizar. Pero algún día me explicará a min e aos compañeiros para que valen os chalecos amarillos en rodas de prensa e para que valen os chalecos amarillos en primeira línea de lume. Para que? E eu agradezco toda a presencia das institucións, pero non nos veña con postureo, en absoluto. E tampouco llevamos esta. Mire, dígolle a declaración, non vou lesos. Jefe de emergencia da Diputación de Ourense. Jefe de emergencia da Diputación de Ourense. Creo que o coñecen. Nunha entrevista. Hay avisos falsos. A veces se dice que está llegando el fuego a las casas y en realidad está a 1 kilómetro y no hay tanta premura, que va. Por ahora no hemos tenido que decidir porque tenemos gente suficiente para evitarlo. Está bastante bien cubierta toda la provincia. 22 de agosto del año 2025. Y le pregunta el periodista: "Entonces, ¿por qué se llegan a quemar las casas?" "Es inevitable. La gente que está en esto desde hace muchísimos años está sorprendida de no haber tenido ningún fallecido con todas las hectáreas que llevan ardidas en la provincia." Pero hai máis, eh? "Aún así", le pregunta el periodista, "¿no son suficientes los efectivos para frenar el avance del fuego?" Dice: "Al contrario, escúcheme, al contrario, tenemos lista de espera de efectivos para venir a intervenir. El tema es que no se puede meter a todo el mundo porque si no después es muy difícil ordenar. Está todo bien cubierto. Los que se fueron a sus ciudades se marcharon porque tenían que hacerlo o porque querían hacerlo. Nadie echó a nadie." É dicir, os bomberos forestales que mandou a Xunta a mañá e a Torre recuperou, non, foron porque quixeron. Y le hace el periodista, dice: "Y los vecinos tuvieron que salir a apagar el fuego, supone un riesgo". Dice: "Mire, en la época de mis padres, los vecinos salían y a nadie se le presumía una cualificación para hacerlo. Y se apagaban las llamas. En estos incendios se vio a gente cavando para evitar que el fuego avanzase. Eso habría que haberlo hecho en su tiempo, entre enero y mayo. Listo. No hay conciencia de que la prevención es mejor que la actuación de salir a limpiar." Pero para rematar, le pregunta el periodista: "Y mire, ¿qué habría que hacer para frenar este descontrol?" "Lo que hace falta es que llueva." Vamos a ver se somos capaces de reconducir un pouco o tema, que estábamos moi ben, eh? Bloque Nacionalista. Como? Bloque Nacionalista Galego, non pasa nada, teñen libertad para dicir o que estimen, mire, lógicamente. Eu, por aclarar algún punto, respecto ao que decía Rafa, estamos de acordo en algo, Rafa. Efectivamente, díxeno dúas veces, cando menos. O problema é que seguramente en outubro non se acorden nin Dios de nós. Vale? Eso é así de triste, por eso hai que falar agora. E máis, nós non pedimos a convocatoria deste pleno. Este pleno veu dado. E entendíamos, e así o sigo entendendo, que unha vez se convoca o pleno, non falar dos lumes nesta provincia, unha vez non falar dos lumes desta provincia, unha vez se convoca un pleno extraordinario, aínda que sea por outros temas, a min paréceme absolutamente aberrante. Y si realmente queremos hablar del fuego, lo teníamos muy fácil. Hacemos un comunicado conjunto, apoyando todo y echando una mano y lo que fuera, y ya está. Y no estamos aquí perdiendo el tiempo y yo lo siento, pero me siento hacer el gilipollas. No, falar do que pasou e como temos que atallalo. Bueno, vale, pois se o sabe todo o mundo, non sei por que non se pon en práctica. Mira que levamos anos, con este mismo problema. Teñan diálogo, Bueno, por favor, sí, interveñan, porque senón efectivamente. Estos días escoitamos a través dos medios que este era o mellor dispositivo, decía o doña Patricia fai un momento. Por certo, non vin nos medios reflexados, ou polo menos na inmensa maioría, encabezados pola TVG, que sei que a pagamos todos, os 3 millóns de euros de obras para a prevención de incendios forestais que aínda non foron adxudicados ao mes de agosto, nin que as axudas para a prevención dos danos causados por incendios destinados fundamentalmente a comunidades de montes veciñais en Mancomún por valor de 5,4 millóns de euros aínda non foron aprobadas a estas alturas do ano. Vámolas a facer cando xa está todo queimado. En algunhas redaccións non conseguiron saber que os traballos de xestión de biomasa en faixas secundarias que debería executar a empresa pública Seaga no entorno de parroquias de alta actividade incendiaria por valor de 2,3 millóns de euros aínda non foron executados e en moitos casos nin siquiera adxudicados. Dase a paradoxa, por exemplo, en zonas como Valdeorras, que arderon fincas que os propietarios xa pagaran á Xunta por desbrozar e aínda estaban en agosto sin facer. Estos son datos. Non son elucubracións, non, son datos. Puidemos tamén coñecer que parte das motobombas do servizo saliu, porque así o dixeron os propios traballadores, como en Valdeorras, están plenamente operativas 4 de 8. Estos días seguramente menos, porque, por exemplo, no noso distrito teñen caído moitísimas averiadas. Como decía antes, non pode ser que tractores multifunción que costaron ao redor de 200.000 euros se averiaran en 20 segundos en Casas dos Montes ou ás 3 horas de funcionamento na Xironda. Máquinas recén compradas. Sí que estaban efectivamente o presidente Rueda e o seu carón o señor Feijóo, o día 13 en Chandreixa. O señor Feijóo non sei exactamente o que facía. Mandeille un recado a alguén que estaba aquí, porque escoitaba o que decía o señor Feijóo e non daba crédito. E despois é verdad que o señor Rueda tuvo un discurso, digamos, polo menos máis preparado. Pero houbo unha cousa que dixo que sinceramente me enervou. Porque dixo que tiñamos que concienciarnos os concellos. Dixo alí, diante de algúns de vostedes. E eu preguntábame, este home non entende que somos perfectamente conscientes, alcaldes, alcaldesas e concelleiros, da situación de abandono que temos no país? Digo, da situación de abandono no rural, dese monte que nos come, de que eso causa danos físicos, emocionais e económicos, que dá igual do partido que sexan eses alcaldes ou alcaldesas, que ven o ven. Non se dá conta de que escoitamos os reproches constantes da cidadanía, eu polo menos así o fago, por non facer nada. Eso dicennolo a cotío. Porque non facemos nada para que o veciño limpa a finca. Cando en moitos casos, como ben decía Patricia, efectivamente, resulta imposible saber nin siquiera de quen é, xa non comunicarlle a obriga de limpeza. Non damos mantido os camiños públicos, as fincas públicas limpas, non damos mantido os eidos públicos limpos para ter que facer, executar en superficies privadas. Sabemos que cando se atalla un lume rápido é o millor. Vayamos ás conclusións de 2019 como punto de partida, mellorémonos no posible e poñámonos mans á obra nos orzamentos de 2026. Nada máis, moitas. Moitas gracias. Bueno, vamos con Democracia Ourensana. Muchas gracias. Reconozco que lo estoy pasando fatal. Antes de nada, si tenéis cualquier tipo de duda, nosotros tenemos todos los datos y toda la información que hemos podido conseguir. Tenemos los datos de la Xunta de Galicia, tenemos los datos de Copérnicos, son totalmente distintos, pero bueno, son datos e información que tendremos que ir analizando, igual que los bulos, los fake news y todas estas cosas. Y ya, como no tengo muchas ganas de hablar, os comento, sé que estuvisteis en la Gudiña, porque os vi, porque yo también estaba allí, y ese día, no sé si al volver o al ir, os disteis cuenta de que estaba ardiendo toda aquella zona, que era Vilar de Vos, mi pueblo, yo tengo allí una casa. Pues eso, somos Orense, somos un pueblo y nos afecta a todos. Y no voy a hablar de esto, pero me hace gracia porque el PSOE tiene 50 medidas, el PP también, el plan integral también, 50 medidas, y vosotros también tenéis una batería de medidas. Pues dijimos nosotros, pues nosotros también las vamos a hacer. Y yo tengo, bueno, nosotros tenemos cuatro de cuatro tipos distintos. Tenemos la de ChatGPT, la de DeepSeek, la de Gemini y la de Grok. Oye, todas vuestras medidas y las nuestras y las de la inteligencia artificial son todas iguales. Todos sabemos la solución. Todos. Y no desde este año, desde que nací, que recuerdo aquella famosa frase que decía el gobierno de un señor que es mejor que no vuelva nunca más, que decía: "Cuando un bosque se quema, algo tuyo se quema". Y un maravilloso humorista de aquella época que se llamaba Peric dijo: "¿Quién quema el bosque, señor conde?". Esa frase daba a entender que cuando las cosas arden, siempre hay alguien que está interesado en que eso suceda. Como no quiero alargarme mucho, solo digo: hagamos bien nuestro trabajo, no lo olvidemos, vayamos recordando esto todos los putos plenos que vengamos aquí. Y solo una pregunta. Yo he sentido vergüenza en este pleno. No sé si vosotros también, y me gustaría saber si es así o no. Muchas gracias. Bueno, se me permiten, no turno de peche como presidente quería facer algunhas aclaracións que me parecen oportunas neste debate. En primeiro lugar, efectivamente eu quero solventar ou quero suliñar o papel que esta institución está a xogar nesta ou a levar a cabo nesta situación. Efectivamente, o que vivín esta emerxencia, vivín a emerxencia do 2017 como director xeral de emerxencias e, por tanto, como protagonista un dos protagonistas principal naquele momento desta emerxencia, creo que me dá unha perspectiva suficiente, efectivamente, para, en primeiro lugar, destacar o que debe facer, enmarcar o que debe facer esta institución. Esta institución, como todos os órganos, pero especialmente esta institución, o que debemos é colaborar con todo o mundo, con colaborar con quen teña en primeiro lugar as competencias. Estamos na fase todavía de extinción e por eso tamén teño que dicir unha cousa sobre a intervención. Efectivamente, ustedes, neste caso o Partido Socialista, fala da intervención do señor Feijóo. Bueno, il veu a visitar, sí, bueno, eu vou a faquela, pero eu tamén creo que teño dereito a contestar, porque en primeira persoa tamén sufrín a ignorancia absoluta que se fixo esta provincia e o seu presidente por parte do goberno central. Entonces eu creo que teño que dicir tamén, non o iba a dicir, pero xa que se fala, sácase Feijóo a pasear, eu teño que tamén sacar, neste caso, ao presidente do goberno, que nos saludou atentamente, efectivamente, na cousa, logo non nos deixa absolutamente nada máis, pero sí lamento moitísimo, e usted estaba ali, lamento moitísimo que o ministro do Interior non se dirixira ao presidente, ao que estaba ali, eu a súa disposición para saludalo, atendelo e todo eso, non tuvera nin a decencia de dirixirse ao presidente da Diputación e ás autoridades provinciales que estábamos ali a botar unha man. Nin nos saludou, saludounos a ustedes, pero a nós non nos saludou. Así me sinto e así o teño que dicir. Nin nos saludou, moito menos nos preguntou de como estábamos. E iso foi unha realidade. Non vou a falar da intervención do presidente do goberno, el sabrá porque non interrumpiu as súas vacacións, el sabrá porque fixo visitas puntuales, bueno, tampouco nos debe sorprender nesta situación. Pero máis de 3.000 profesionales da Xunta de Galicia, 343 efectivos das brigadas municipais, 380 motobombas, e me falan de que algunhas estaban paradas, 380 motobombas, 39 bulldozer ou 12 batracios. Quería facer aí tamén un pequeno reproche, sabe, do meu aprecio persoal por vostede, señor Bernardo, e por o seu rigor, pero tamén quero decir que neste caso usted contou unha parte. A parte efectivamente que contou da intervención dese batracio, desa máquina nova, efectivamente é verdade. É verdade. É verdade que naquele momento il sabe que é unha máquina mixta, unha máquina de prevención, que é o que estaban facendo hasta ese momento os traballadores, e de extinción, que é o que se lle pediu nese momento, e cando efectivamente actuaron por primeira vez en extinción ca máquina, tuveron esas dificultades. Esa dificultad, efectivamente, e é así, e non e tal, pero o que non conta é que esa máquina a partir dese momento seguiu actuando en moitísimos lumes a pleno rendimiento, esas e as outras, e por lo tanto, evidentemente funcionaron moi ben e foron unha axuda moi importante. Por lo tanto, cando hai que contar a verdade, haina que contar toda. Non, efectivamente, se deu esa mellor resposta nese momento puntual, pero sí despois daquelo.